Venimos a retomar, que xa nos pasábamos 4 minutos. Pasamos logo ás mocións presentadas para este pleno. Lembro, si antes de pasar as mocións hai unha declaración, pero non temos o secretario, claro, non podemos iniciar a... Pero empezamos o pleno sen o secretario, podemos... Que vai ler? Rubén. A ver, Rubén, ti que todo sabes, séntate aí, anda. Señor secretario, antes de pasar a debatir as mocións existentes, para as cales lles lembro os concelleiros e concelleiras que con novo regulamento redúcense os tempos a 4 minutos na primeira quenda e 2 na segunda, e que intentamos axustarnos porque varía considerablemente os tempos cos que dispoñíamos até de agora para o debate. Tocaría ler a moción, a declaración institucional consensuada entre os grupos polo día 25 de novembro. Si é tan amable de darlle lectura, non sei se hai unha parte propositiva, se é un texto xenérico. É un texto xenérico, non? Texto. Sí. Pois se pode dar lectura. Con a venia da Presidencia. Declaración institucional do Concello de Santiago de Compostela co gallo do 25 de novembro de 1917, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as mulleres. A Corporación Municipal do Concello de Santiago de Compostela manifesta que a violencia machista é un dos problemas máis graves ao que nos enfrontamos hoxe en día na nosa sociedade. Unha realidade estructural que afecta, segundo ONU Mulleres, a un 35% das mulleres do planeta. No que vai do ano, cifras oficiais rexistran 44 mulleres asasinadas por violencia machista no conxunto do Estado, un delas en Galicia. Na última década, as estatísticas falan de 574 mulleres asesinadas, sendo estes datos unha pequena proporción do número de mulleres e nenas e nenos que viven de forma cotiá situacións de violencia de xénero. Como é ben sabido, a causa de todas estas violencias está directamente vinculada coa hexemonía aínda vixente na nosa sociedade dunha cultura patriarcal a través da cal se reproducen os roles de xénero, os comportamentos discriminatorios e machistas e un senfín de desigualdades sociais para as mulleres. Por iso mismo, a súa erradicación exixe a posta en marcha de actuacións de carácter integral e transversal que busquen transformar esta cultura e que promovan unha sociedade plenamente igualitaria. Tal e como teñen manifestado de forma reiterada os movementos de mulleres e feministas, é preciso tomar conciencia de que o machismo mata e fai imposible a convivencia requerida nunha democracia. Este pleno, por unanimidade, considera que a loita contra este tipo de violencias debe ser unha prioridade institucional e política para a administración de todos os niveis de goberno. No caso dos gobernos estatal e autonómico, parece claro que esta problemática ten que ocupar un lugar central na xenda política. A pesar de levar anos legislando a favor da igualdade de xénero, os resultados amosan que os esforzos realizados non foron suficientes e, nalgúns casos, cometéronse erros que compre emendar canto antes. Neste senso, é urxente mellorar o marco legal actual, entre outras cousas, revisando a propia definición de violencia de xénero e o seu alcance, recoñecendo xurídicamente o fenómeno do feminicidio e incluindo apoio económico, psicolóxico e social tanto para as mulleres nesta situación como para os fillos e fillas, etc. Tamén é necesario que estas administracións destinen máis recursos públicos para a abordaxe desta problemática e que garantan o traballo en materia de igualdade no ámbito preventivo e educativo. Neste senso, unha vez máis, instamos a Xunta de Galicia a que avance na concreción do Pacto Galego contra as Violencias Machistas
acordado por unanimidade polo Parlamento Galego pasado 25 de xaneiro e que, en todo caso, comece por incrementar o orzamento de 2018 para a prevención e a loita contra todas as formas de violencia exercidas contra as mulleres co obxectivo de acadar un 1% do orzamento autonómico. No marco da política municipal, o Concello de Santiago de Compostela comprométese a seguir tendo a violencia de xénero como unha das máximas prioridades na axenda política, a seguir incrementando os recursos municipais destinados a estas políticas, a continuar desenvolvendo medidas de concienciación do conxunto da veciñanza e de prevención e educación para a igualdade entre as persoas máis novas. A Administración local, por sermos a institución máis próxima á ciudadanía, temos a responsabilidade de ser unha referencia na abordaxe desta problemática e así o está sendo Santiago de Compostela por unha sociedade sen violencias machistas. Santiago de Compostela, 16 de novembro de 2017, Marta Luis González, Agustín Hernández Fernández, voceiras do Grupo Municipal Compostela Aberta do Grupo Popular, Francisco Reyes Santiás, voceiro do Grupo Municipal PSOE, e Rubén Cela Díaz, voceiro do Grupo Municipal BNG. Entendo que se aproba por unanimidade da Corporación a declaración institucional. Entende ben, señor secretario. Pasaríamos logo ao debate das mocións en si mesmas, empezando por unha do BNG para mellorar o servizo de atención e cuidado do alumnado con necesidades de apoio especiais. Se fai defensa. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu, antes de nada, quixera saudar e dar a benvida e agradecer a paciencia ás traballadoras da Asociación de Auxiliares Técnicas Educativas de Galiza, SATE, que hoxe nos acompañan, e das que hoxe facemos nós, como grupo municipal, propias as súas demandas, non? Unhas demandas que quero aclarar antes de comezar, que non só son desa asociación, sino que veñen respaldadas pola Confederación Intersindical Galega, pola CIGA, por Comisións Obreiras, pola UGT e polo CESIF, é dicir, por prácticamente a totalidade das centrais sindicais con representación no ámbito da administración pública no noso país. Eu, polo tempo, e porque non é o ámbito, non vou entrar posiblemente no debate máis de fondo, non? O debate máis de fondo sería que desde o BNG consideramos que a instrucción 8/2017 do 30 de maio da Consellería de Educación non se axusta a dereito e que se debería retirar. Digo que non vou entrar no debate máis de fondo porque ese debate como grupo político xa o sustanciamos onde o tíamos que facer, que era no Parlamento de Galiza, e tampouco vou a entrar no debate tamén de fondo que xa temos sustanciado tanto no Parlamento como aquí a respecto do modelo de xestión dos comedores escolares e a necesidade de unha homoxenización e de garantir un carácter 100% público e xestionados o 100% pola administración competente, que neste caso deberá ser evidentemente a Xunta de Galiza. Eu quixera comentar telegráficamente 4 aspectos que teñen que ver ca aplicación disto no Concello de Santiago. En primeiro lugar, dicir que consideramos que non foi en absoluto procedente o intento de aplicar isto no curso pasado. Creemos que non foi procedente, creemos que o Concello non tiña tampouco autoridade sobre persoal de outra administración pública e, en calquera caso, finalmente non se levou a cabo. Creemos que os pregos de contratación deste concurso de comedores públicos son cando menos contraditorios en algúns apartados. Hai apartados onde se fai referencia a que a xestión do servicio de comedores será externalizada a través dunha empresa que se fará cargo da globalidade da xestión do servicio, e hai unha coletilla nun deses outros apartados onde se fai referencia explícita a que a Xunta de Galiza dará o personal específico de cuidadoras e cuidadores de nenos que precisan unha atención especial. Por lo tanto, como mínimo, entendemos que os pregos teñen apartados contraditorios. En segundo lugar, creemos que eses pregos están fundamentados nun estudo económico que se basa nos datos tanto de usuarios, de personal, como de servizos do ano anterior. E o ano anterior, quero lembrar que esa atención a persoas a nenos e nenas con necesidades específicas estaban atendidas polo personal da empresa adxudicataria. É dicir, o estudo económico no que se basa esta nova licitación ten en conta o número de traballadores e traballadoras que farían falta para cubrir o 100% de demanda
pola empresa externalizada. É dicir, o estudio económico non ten en conta esa coletilla onde supostamente atención a nenos e nenas con necesidades específicas iría a cargo da Xunta de Galiza. É dicir, desde o noso punto de vista, eso implica un beneficio industrial indebido a esa empresa adxudicataria porque debería estar cubrindo con personal propio algo que agora lle cubre outra administración. En terceiro lugar, hai un problema que nos preocupa moitísimo e é que nos comedores de xestión da Xunta de Galiza sempre está presente o director, directora do centro ou en quen delega. Iso é fundamental, porque non pasa nos centros do Concello de Santiago de Compostela. E o que non é admisible, desde unha perspectiva, e menos dunha organización política de esquerdas, é que se defenda que traballadoras públicas estén a orde dunha empresa privada concesionaria. Eso non é admisible. E, por tanto, neste momento, é o que está acontecendo. E, por último, que remato, creemos que hai un problema desde a perspectiva da responsabilidade e tamén incluso da discriminación. Nos entendemos que os nenos e as nenas deberían estar atendidos e garantidas, por suposto, todas as súas necesidades, con necesidades específicas ou non, pero, desde logo, sin discriminación en función disso. En calquera caso, na segunda quenda completamos. Paco e Gonzalo. Boa tarde, darlle a benvida aos membros de ASATE. Tamén nos hubiera gustado que por parte desta asociación tiveran, igual que se puxeron en contacto co Bloque Nacionalista Galego, nós estamos ao seu carón, máis que nada para poder escoitar toda esta serie de reivindicacións que estamos escoitando agora de primeira man por parte de Rubén. Vamos a seguir, realmente o que si é unha evidencia é que todo o que toca, neste caso, o compañeiro Manolo Dios, é unha realidade, sempre está a xenerar polémica. Unha, cos retrasos que hai nos pregos dos comedores. Outras veces preséntanse tarde, outras veces estamos a 16 de novembro e tristemente estamos a falar do contido dos pregos. Esa é a realidade. O mismo acaba de recoñecer agora, para a Escola Municipal de Música xa vamos levar un retraso de mínimo 3 ou 4 meses. O único que realmente que se fixo con antelación ata agora é poñerlle un nome a unha ludoteca que realmente está sin funcionar. Esa é a realidade do que se fixo ata agora, non? Xa meténdolo máis no fondo do asunto, o que si é certo é que o que manifesta na súa moción o BNG é que no prego de prescripcións técnicas que rexa a contratación desta xestión de servicio de comedores escolares hai unha incoherencia manifesta, xa que na súa página 9, no seu punto 9, di textualmente: no caso de alumnado con necesidades educativas especiais, valorarase cada caso individualmente en función dos informes médicos correspondentes. Para os casos con maior dependencia, computarase como 2 usuarios. A Consellería de Educación e Ordenación Universitaria achegará aos coidadores para atención de alumnado con necesidades educativas especiais que teñan asignados. Por outro lado, na páxina 11, no seu punto 12.2, enumera as distintas funcións mínimas que deben desenvolver os monitores. A primeira delas, ademais, a primeira delas di o coidado e o apoio ao alumnado que pola súa idade ou necesidades educativas especiais asociadas a condicións persoais de discapacidade necesiten a colaboración e soporte dunha persoa adulta nas actividades de alimentación e aseo. De acordo con isto, parece que se están a voar 2 veces o mesmo traballo, non? Por un lado, a Xunta de Galicia, o persoal especializado, e por outro, o Concello, a empresa adxudicataria deste servicio. Atopámonos, aquí, con uns pregos aprobados con esta incoherencia por parte deste Goberno municipal. O que pode dar pé tamén, que incluso algunha das empresas que non pudera concurrir porque diría que non podo realmente cumprir con estas cousas que estamos pedindo nos pregos, non? Nós o que sí que temos moi claro é que o primeiro que temos que velar é polo cuidado deses nenos con necesidades educativas especiais. Non sei moi ben o número que pode haber, o mellor estamos falando dun número de 10, 12 persoas que pode haber nestes centros. Somos coñecedores, a mí tocoume particularmente fai 2, 3 anos, aquí o trouxemos tamén neste pleno,
que incluso algunha familia tuvo que pedir unha excedencia, marcharse para Ourense, porque realmente non había nos centros escolares persoas para poder coidar a súa rapaza. Eso sí que non queremos que volva a acontecer. Non sei como, se dun xeito ou outro ou quen, pero realmente sí que se necesita ese coidado especial nese tempo de comedor. Aparte, según a instrucción da Xunta, é un servizo en sí básico, é un servicio que se pode optar a él, e sí que o que queremos. Na segunda tanda diremos nosa valoración de voto. Gracias. María Corrales, Oquenda. Sí, grazas, alcalde, moi boa tarde. Boas tardes. Eu vou ser moi breve. En términos xenéricos, comparto a exposición que fixo o señor Cela. Eu non vou falar, xa temos falado, das relacións profesionais coa Xunta de Galicia, así que ese tema non é o que nos concerne aquí. O que nos concerne é o que respecta ao Concello de Santiago. En este sentido, hai unha certeza constatable. O prego de prescripcións técnicas que rexe a contratación, efectivamente, do servizo de comedores que elaborou este goberno, establece, entre outros, que a empresa adxudicataria porá a disposición do centro persoal de atención, cuidado e apoio especialmente aos alumnos con necesidades especiais, xa que logo a empresa que presta o servicio de comedor ten esa obriga. Polo prego é lei. E de non facelo así, pois estaríamos vivindo a seguinte paradoxa ou, alo menos, irregularidade, que o Concello está a pagar a unha empresa un servicio que está desenvolvendo a Xunta de Galicia, o que supón un sobrecuste para o Concello, que non sabemos por que motivo o asume, e un beneficio inmerecido para a empresa que cobra un servicio que non presta. Eso, alo menos, deixate un pouco descolocado. E, por outra banda, o agravio que supón, efectivamente, que nos leva a esa reflexión de no período de concurrencia a este servicio daquelas empresas que non se teñan presentado, que non teñan ofertado, porque non tiñan a capacidade de prestar este servizo. Entón, agora ven, como a empresa que presta o servizo, non o presta. Pero eles non concurriron e non o poden prestar. Xa que logo, eu o único que pretendo decir é que a empresa adxudicataria cumpra o prego. Nada máis. Grazas. O noso voto vai ser favorable. Manolo Dios, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todas e a todos, tamén as que nos acompañan coidadoras ou da SATE que están aquí. Bueno, a realidade actual é que a competencia tanto dos comedores como dos coidadores e coidadoras do alumnado con necesidades educativas especiais corresponde á Xunta de Galicia. Ela é a que cubre estas prazas, establece as súas funcións e, por suposto, os financia e marca os seus horarios laborais para toda Galicia, non só para o Concello de Santiago. O noso Concello presta o servizo de comedores escolares desde hai só 5 anos. Nese tempo foron aparecendo cuestións que houbo que ir solventando co servizo xa en marcha. Un deles foi o do alumnado con necesidades educativas especiais. Cando apareceron os primeiros usuarios, non estaba clarificado a quen correspondía a súa atención. Por iso solicitamos á Xunta de Galicia aclaración sobre a competencia, funcións, horarios e obrigas do persoal coidador. Mentres foi a empresa quen se fixo cargo para evitar discriminacións. É dicir, primeiro buscamos unha solución transitoria, en tanto non había unha definitiva. En resposta a esta petición, a Xefatura Territorial fixo pública a Instrucción 8/2017 de 30 de maio, que é unha instrucción conxunta da Secretaría Xeral Técnica e da Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos, que nos seus puntos 1 e 2 establece de maneira inequívoca que é o persoal coidador da Xunta o que acompañará o seu alumnado no comedor escolar. Esta instrucción chegou a todos os centros educativos e estáse a cumplir escrupulosamente, porque é o mellor para o alumnado con necesidades educativas especiais. Na propia instrucción faise mención á regulamentación que lle de aplicación a este colectivo
en o que de maneira taxativa dice, entre comiñas, corresponde aos coidadores prestar servicios complementarios para a asistencia e formación dos escolares con minusvalías, atendendo a estes na ruta escolar, na súa limpeza e aseo e no comedor escolar, entre outros cometidos. Tamén fai referencia ao decreto 132/2013 de 1 de agosto, no cal se inclúe aos coidadores de necesidades educativas especiais como usuarios gratuitos do servizo de comedor durante un tempo efectivo do seu traballo, tanto nos tempos de xantar como nos anteriores e posteriores. Para maior abundamento, teñase en conta que este persoal coidador é o que coñece as características do seu alumnado, a súa problemática específica, as súas necesidades, porque son os que o atenden individualizadamente nas súas aulas ou fora delas. Teñen a preparación requerida con independencia de que consideremos que é ou non suficiente. Os nenos e nenas con necesidades educativas especiais sofren cando se lles cambia de coidador. O convenio para a xestión de comedores escolares que temos asinado coa Xunta de Galicia di que os coidadores de alumnos con necesidades educativas especiais, entre comiñas, que durante a súa xornada laboral han de asistir no comedor aos escolares que teñan asignados, serán usuarios gratuitos do servizo. Na actualidade, agás algún caso moi concreto e particular, en Santiago de Compostela, todos os coidadores e coidadoras dependentes da Xunta de Galicia están a cumprir a citada instrucción. Nin que decir ten que se algún coidador ou coidadora considera que se está a vulnerar os seus dereitos laborais, pode e debe, faltaría máis, reclamar diante da Xunta de Galicia, pero non no Concello, que non temos competencia algunha sobre este particular. Diante dun conflicto entre a protección, atención e coidado dun menor con necesidades especiais fronte a reclamacións laborais dun traballador ou traballadora concreto, nós, desde logo, posicionámonos na defensa do dereito do menor e dos seus intereses. Vai rematando, respecto, me descontas en todo caso da réplica. Na réplica son 2 minutos. Ben, pues, non tes moito para descontar. Respecto do prego de prestacións técnicas, que me interesa comentar, que na actualidade regula o servizo de comedor escolar en Santiago e as relacións entre o Concello e a empresa adxudicataria, quixera tamén comentar algún extremo, admitindo de entrada que a redacción do mesmo pode non ser a máis afortunada, pero aclaro que nas mesas de contratación do pasado verán ninguén reparou nelo. O prego regula con carácter xeral o persoal necesario dependente, que así non podo falar. Veña, Manolo. O prego regula con carácter xeral o persoal necesario dependente da empresa adxudicataria. Aquí non se regula, nen podería facerse, outro persoal alleo e non adscrito ao contrato. Respecto das funcións reguladas no apartado 12.2, persoal monitor de atención ao alumnado, estáse a referir a que, con carácter xeral, teñen que atender a todos os nenos e nenas, sen discriminacións. Agora ben, aquel alumnado que ten asignado un persoal coidador específico que o acompaña no horario escolar, o fará tamén en horario de comedor. Manolo, quedouche medio minuto. Sí, falo, acabo de... Rubén. Sí, gracias, señor alcalde, tamén me vou pasar un pouco. Claro, é que... Sí, pero medio minuto, non? Recortamos nas seguintes, que non hai problema. Claro, é que hai que escoitar algunhas cousas. Eu non sei, o señor Dios está sentado ao lado dunha persoa con unha dilatada trayectoria no ámbito sindical, hai máis xente neste grupo de goberno. Hai argumentos que levados a este extremo, Manolo, son justificativos de moitísimas cousas que son un atraso moi importante para a clase traballadora, moi importante. Se non se quere facer caso á reivindicación do BNG e se entende que non é correcta ou da propia asociación, o grupo de goberno se debería preguntar se a CIGA está trabucada, Comisións Obreiras está trabucada, UGT está trabucada e o CESIF está trabucada. Porque posiblemente sí. Eu creo que non, que neste caso as traballadoras teñen razón. Segunda cuestión, claro, non di nada do estudo económico. Eu estou facendo unha aseveración moi concreta. O estudo económico está feito baixo a premisa de que as coidadoras dos nenos con necesidades específicas van a cargo da empresa externalizada. O estudo económico.
E cando queira, eu afirmo rotundamente aquí. E se quere vostede, desminta e o corroboramos. Eu afirmo rotundamente que eso é así. Que eso é así e que, polo tanto, se a empresa subcontratada non ten ese personal, ten un beneficio industrial indebido. Segunda cuestión, non me contesta o tema de que haxa traballadoras públicas que dependan e estén baixo as ordes dunha empresa privada. É certo, sí que é certo. Sí que é certo, señor Dios. E se non, vaya a calquer centro ao mediodía e comprobe se nos centros está o director ou directora do colexio ou unha persoa con esas funcións delegadas. Porque non está. Non está, e rétolle tamén a comprobalo. E quero saber se vostede vai pedir a Consellería que se obliga a partir de agora os directores e directoras para estar, porque esas persoas non teñen que responder ante Ser Unión. Non teñen que responder ante Ser Unión. E, por tanto, cando hai un pai ou unha nai que non chega para recoller un fillo, nun colexio gestionado pola Xunta de Galiza, queda baixo a custodia do director ou que se delegue. Non baixo unha empresa privada cando a responsabilidade de traballadoras públicas. E por último, e por rematar, o do prego é de coña, con todos os respectos, é de coña. Eu, cando a mí me conviden a participar nos procesos de redacción dos pregos, algo mellorarían, por certo, con toda modestia, algo mellorarían, pero que son vostedes que fan os pregos. Nas mesas de contratación, cando na vida un grupo da oposición ten algo que dicir sobre os pregos, Manolo, cando, por favor. Gonzalo. Sí. O mesmo que dixen antes, é un amago que a día de hoxe pois teñamos que estar a falar da chapuzada destes pregos. E ainda por riba, ademais, non sei se foi así públicamente, así o concelleiro Manolo Dios dixo que eran un exemplo estes pregos que ademais os quixeron copiar noutras cidades de España. O que tens que facer, Manolo, é chamar a esas cidades de España e que anulen esos pregos se están a tempo. Así cho digo. Mais que nada para que non volva a acontecer isto. Isto é a realidade. Por outro lado, estamos mezclando un tema sindical a un tema dos priegos. Por eso, o noso voto vai ser en contra da proposta do BNG, pero non en sí, por seguro, as reivindicacións todas que teñen estas compañeiras que en sí, o mellor, nós o que temos que velar é polo interés de todos os rapaces e consideramos que en sí as verdadeiras profesionais son as mulleres que están aquí e non, en este caso, pois os monitores de tempo libre que son os que están formando parte do comedor. Por iso, hai que darlle o mellor esa volta, esos priegos, como dicía Rubén, e lamentablemente, pois nós temos que votar en contra desto por la chapuzada en sí destos pregos que son, e non polas reivindicacións que o mellor teñen moitas razóns e o teñen que arreglar, pois neste caso, ca Xunta de Galicia. Así como a Xunta de Galicia tamén ten que ser partícipe de ter que obrigar a esos directores que teñen que estar nos centros vixiando se realmente se está a cumprir pois que estén as persoas. Eso non se está a facer, así como o Concello de Santiago, neste caso Manolo Dios, ten que instar a Xunta para que realmente pois se está a cumprir eso. Nada máis, moitas gracias. María. Sí, grazas, alcalde. Gústame moito a defensa que está facendo hoxe das políticas da Xunta de Galicia. Transmitirei ao conselleiro o noso agradecemento. Está vostede acumulando máis puntos que a min hoxe. Mire, se o prego está mal redactado, señor Dios, ten que resolvelo, porque hoxe estábamos dicindo que o tiñamos que resolver nós, que iso é grandioso. Eu, se quere, se pode, se lle dá tempo, se non xa outro día, dígame que pensa facer co sobrecuste que asume o Concello pagando un servicio que a empresa non presta. Gracias. O que a min si realmente me sorprende... Tes un minuto, Manolo. Sí, é que significaría variar os custes económicos do servizo, a proposta que vostedes fan, de maneira relevante co prego xa contratado e xa realizado. Conlevaría a contratar por parte da empresa adxudicataria esa proposta máis persoal e máis cualificado para atender a un alumnado que xa ten os seus propios cuidadores específicos e persoais financiados pola Xunta de Galicia. Tal incremento de custe repercutiría directamente sobre o prezo que pagan as familias ou sobre o que aporta o Concello. Por lo tanto, me parece absolutamente irresponsable. Que sentido ten encarecer un servicio público municipal para unhas necesidades que xa están cubertas pola Xunta de Galicia? Así de claro. Eu realmente me parecería unha irresponsabilidade porque eu coincido con que a instrucción é correcta e é necesaria. O voto vai ser desfavorable. O noso voto.
Señor secretario. Votos a favor desta moción do BNG que foi sustituída a primeira por esta segunda. Votos a favor da moción do BNG para mellorar o servicio de atención Manolo Dios, do alumnado. por favor. Perdón, secretario, volve a empezar. Sí. Votos a favor da moción do BNG para mellorar o servicio de atención ao cuidado do alumnado con necesidades de apoio especiais. Votos a favor. BNG, Grupo Popular. Votos en contra. Compostela Aberta, PSOE. Sigo un segundinho, Son 2, 9, 2, 11. No, son... Sí, son 11, 12, sí. Entonces... Sí, a proposta queda rexeitada, sí. Gracias. Pasamos a seguinte moción, que é do PSDG-PSOE, na que solicitan melloras na Rúa de Penedo e Parque Ponte Pereda en Conxo. Chifa en defensa. Sí, grazas, señor alcalde. O primeiro que gustaríame sería dar a benvida aos veciños da Rúa do Penedo que están aquí acompañándonos, darlle as grazas por estar aquí e darlle as grazas pola paciencia que teñen de estar a estas horas escuitando este pleno. Ben, quen coñece o Parque da Ponte Pereda dase de conta de que ali existe un parque infantil no conxunto do que vou falar tanto do Rúa do Penedo como do Parque da Ponte Pereda. É necesario facer investimentos, é necesario facer arranxos, como agora vou describir xa dende hai tempo. Existe un parque infantil que o necesario é adaptar ese parque infantil á normativa, tan sixelo como iso. É dicir, existen uns columpios que están claramente fora da normativa, existe un chan de area que claramente hai que cambiar por o chan de caucho e, polo tanto, este é unha das necesidades evidentes. Na fonte dese mesmo parque non é xa simplemente que non funcione, é que hai que limpala. Pero hai que limpala porque, por exemplo, pode entender que a determinada hora do día podan aparecer follas que estean flotando na auga da fonte, pero que non ten sentido, non é de recibo, é que estean follas no fondo da fonte, pois que algunhas delas parece que deben ser de hai varios outonos, non? Por lo tanto, polo menos hai que limpar esa fonte. Hai que arranxar tamén o firme, precisamente, do todo o contorno do que o espazo deportivo e o espazo do parque infantil, toda a contorna, porque a acción das raíces dos plataneiros o que fai é levantar todas esas baldosas e, polo tanto, xa se teñen producido non unha nin dúas, senón varias caídas, particularmente de xente maior que vai acompañando os seus netos a xogar ao parque infantil. Do mesmo xeito, hai que resolver a iluminación do propio parque. É dicir, o parque, a partir do momento que cae a luz do sol, a verdade é que queda absolutamente escuro e non se resolve ca luz que queda da outra banda das vivendas que todos coñecemos en Santiago como as vivendas da Camsa. E relacionado con estas vivendas, a Rúa do Penedo, cando se decidiu o inicio das obras do túnel de Conxo ou do paso inferior do Conxo, como se quera decir, pois para facilitar o paso dos camións de certa tonelaxe, precisamente por toda o material de obra, pois das 14 prazas de parking que existen ali, pois 7 prazas de parking foron anuladas. Foron anuladas pois con as señais de prohibido aparcar. O que acontece é que xa se inaugurou o túnel, xa leva funcionando preto de 2 anos, e o certo é que siguen esas prazas anuladas. Iso é moi sinxelo, nin tan sequera require diñeiro, o que require é retirar as señais de prohibido aparcar e, polo tanto, recuperarían os veciños e as veciñas esas de prazas. E, por certo, é unha zona onde hai bastantes persoas que traballan na contorna, pero que non viven ali, ou ben que pola noite van deixar o coche, porque van a disfrutar dos lugares de lecer, particularmente da Rúa Romero Donaio, e o que fan é dificultar que os propios veciños e veciñas podan aparcar ali. Por lo tanto, nos entendemos que habería que incorporar a un programa tamén de tarxetas residentes, porque particularmente se atopan tanto a hora de comer, cando chegan do seu traballo, como a hora xa de cenar e de irse a deitar, pois que xusto eles, os que viven ali, non poden aparcar nas prazas que existen. E, por último, estamos a falar de 56 vivendas que están en 7 bloques, podríamos falar de 7
portais, é dos anos 50 esa construción, e teñen un moi serio problema de accesibilidade, con un problema, obviamente, de envellecemento de unha parte moi importante dos veciños e das veciñas que viven ali. Polo tanto, nos entendemos que habería que incorporar esas vivendas tamén ao programa de ascensores para mellorar a mobilidade e accesibilidade destes veciños e veciñas ás súas vivendas. Moitas grazas. Gracias a ti, Paco, Rubén. Sí, gracias, señor alcalde. Como somos de palabra, antes dixen que compensaría agora o tempo, simplemente parece que vamos a votar favorablemente a esta iniciativa. Estamos absolutamente de acordo con todo o que plantexa o Partido Socialista, tanto na exposición de motivos como nas propostas de acordo. Simplemente engadir que tamén no mesmo ámbito trouxemos hai tempo unha proposta tamén referida ao tema de buscar unha solución definitiva ao estanque estanque por chamarlle algo, non? Que hai nas inmediacións desas vivendas, ou unha actuación puntual que non resolve o problema de fondo e que tamén se aproveite para resolver ese problema que, sobre todo, acumula ali suciedade, mosquitos e problemas para as vivendas que son máis colindantes. Moitas gracias, Teresa. Buenas tardes de nuevo. Bueno, nosotros estamos básicamente de acuerdo, pero hay alguna cosa que querríamos matizar, especialmente en el punto primero del acuerdo. No entiendo muy bien lo que quiere decir cuando dice lo del plan de ascensores, y con el tema de los ascensores me parece que hay que ser un poco claros con las comunidades de vecinos y también no crear falsas expectativas. O sea, cualquier comunidad de vecinos puede instalar un ascensor y concurrir a ayudas públicas. Para eso no necesita ningún plan. Esas ayudas se convocan a través del plan de vivienda, el Ministerio de Industria, hay una serie de ayudas. Otra cosa es aquellas ayudas de las que habló este ayuntamiento, que si yo no entendí mal, iban a ser ayudas directas a personas o unidades familiares que no pudieran hacer frente al coste que requeriría la aportación a su comunidad. Estas ayudas yo creo que son inexistentes porque en tanto que no haya una ordenanza para regularlas, las podemos poner todos los años en el presupuesto, pero de nada sirve. Lo que yo creo que el Concello puede hacer, y esto yo creo que ya salió cuando hicimos cuando hablamos aquí de las viviendas de San Ignacio de Loyola, y lo que ya se hizo en Vistalegre y en viviendas de Ramírez, lo que creo que se está haciendo en Vite y en Pontepedriña, es hacer un estudio de detalle, es decir, que el Concello estudie los bloques y proponga una solución. Por dos cosas. Una, porque a los propietarios les facilita luego la instalación de un ascensor, y segundo, porque así el Concello puede participar en la solución adecuada y además luego no les lleva tramitar una licencia 1 siglo y medio. Entonces, nosotros interpretamos que eso es lo que quiere decir el PSOE con este apartado 1 y por lo tanto vamos a votar a favor. Con el aspecto 2 nos parece correcto, aunque la verdad es que nos parece sorprendente que hasta ahora no se hayan repuesto estas condiciones de aparcamiento. También estamos de acuerdo con el apartado 3, salvo en un aspecto que dice a los vecinos de esos bloques. Entendemos que se refiere a los vecinos, a los residentes, a todos aquellos residentes que no tienen garajes. Y luego, al igual que Rubén, añadir dos cosas. El tema de, aparte de todas las cosas que se han dicho, hay sumideros que están completamente llenos de tierra en ese parque, completamente no cumple su función porque están llenos de tierra, y solo discrepo en una cosa, en el tema del suelo de arena. Yo creo que si alguna vez los padres estudiaran lo que pasa con los suelos de goma y cómo están al año los suelos de goma y lo peligrosos que son, aunque los suelos de arena no sean tan limpios, los padres pediríamos suelos de arena en vez de suelos de goma. Nada más, vamos a votar favorablemente. Muchas gracias, Jorge. Moi boas tardes a todos e a todos. Boas tardes aos veciños das vivendas da Corredeira de Camsa. Con respecto a esta moción, decir que hai varias das cousas nas que estamos traballando e por facer un desglose, empezo polo capítulo 1, eso que chamades programa de ascensores. Bueno, tal e como decía ahora Teresa, nos desde o goberno impulsamos unha serie de estudios de detalle para que aqueles bloques que non poden poñelo polo interior, todo o ámbito de Vite, que foi 5 estudios de detalle diferenciados que se están pendientes de aprobar
a finais deste mes aproximadamente, e tamén os de Pontepedriña que non contaban con ese estudio de detalle, podelos impulsar e controlar desde o Concello, ademais de facilitar. Por outra banda, estamos na actualidade traballando en outros 3 ámbitos que non son ARI, pero que entendemos que ten unhas condicións de habitabilidade, condicións sociais, unha necesidade que podería asimilalos o que sería un ARI, que son o grupo de San Ignacio de Loyola, o grupo das vivendas da CAMSA, que están traballando un arquitecto, que xa houve unha proposta e que seguiremos traballando para impulsar ese desenvolvemento do estudio de detalle, e tamén as da Rúa Oviedo, que teñen tamén que ter ascensor polo exterior e que ten unha grave problemática de accesibilidade ata o propio portal. Digamos que esas 3 ámbitos están para ser impulsados a través desde o Concello a redacción desos estudios de detalle e, polo tanto, hai esa colaboración para que se podan facer os ascensores. As axudas que o Concello aprobará antes de final de ano para poder axudar aos propietarios tendo en conta a súa característica económica especial e non da comunidade. As axudas que hai estatais e da comunidade autónoma van por comunidade de veciños, sin discriminar en función da renta. As do Concello serán axudas que faciliten poder poñer ascensores, porque irán en función de renta, podendo chegar a aportar toda a cantidad económica para aqueles propietarios que ganen menos de 1,5 vez salario mínimo interprofesional, cunha condición de que se nos 10 anos se procede a venta ou herencia da vivenda, habería que revertir o Concello. Por lo tanto, no capítulo 1 estamos totalmente de acordo con poder seguir apostando por dotar de ascensores a esa comunidade, a esas 7 comunidades. Con respecto ao tema do aparcadoiro, é unha petición que xa fixeron repetidas veces e ten que ver co estreitamento que hai na Rúa do Penedo despois do edificio de Telefónica indo hacia o exterior. Tráfico informa de que ali non é un sitio asitado para aparcar pola estreitez da rúa. Por lo tanto, cando ali non se repón o aparcamento é porque tráfico non o ve viable. Despois de volver a falalo cos veciños, faremos outra vez esa aportación, e o que nós si estábamos traballando era en poder implantar zona de residentes, porque si hai esa problemática. Todas aquelas zonas perimetrales da cidade donde non hai zona de residentes acaban sendo inundadas por a xente que ven de fora e aparca ali. Entón, sí que temos claro que hai que dar un servicio aos residentes, porque senón ven xente que ven a pasar o día e aparca ali. Dentro desa medida temos previsto ou estudiado a posibilidade de acondicionar baixo o viaducto da SC11 e, polo tanto, hai un estudio para eso. Eu reiterarei que a Policía Local a posibilidade de implantar o aparcamento aí, pero xa o digo, había un informe no seu momento negativo pola estreitez da rúa, polo tanto, nos ímonos a abster porque non podemos dar cumprimento a esta petición, porque, en teoría, hai un informe negativo, pero sí poderemos traballar tanto no informe nas plazas de residentes como na posibilidade de buscar un aparcamento na proximidade. E, por último, no que ten que ver co tema do Parques e Xardíns, bueno, constame que desde a Concellaría xa ten falado nos últimos días con Parques e Xardíns para intentar facer esa revisión de todas estas queixas que aquí se transmiten e poder ver como resolver a problemática que hai. Tendo en conta que non podemos decir que sí a todo o que hai, ainda que intentaremos, en especial o tema do aparcamento, darle unha solución, a nosa postura será abstención, pero compartimos e, de feito, o tema dos ascensores estamos totalmente a favor, involucrados e volcados en poder facilitar que se instalen os ascensores ali e en buscar solucións alternativas, se non pode ser poñendo ali esas 7 plazas que sea na contorna e, ademais, poñendo tal 7 residentes. Segunda quenda. Sí, vou tentar de ser breve. Bueno, primeiro que teño que decir é que se sinto a satisfacción de que o tempo que pasamos no pleno, pois, si que das veces consigue facer que as cousas comecen a marchar, non? É totalmente de acordo co voceiro do BNG nas referencias que fai o tema do parque. No caso do Partido Popular, Teresa, pois teño que dicirte prácticamente a todo que sí. Das preguntas que me fixeches queríades decir, pois a verdade que sí. O única unha puntualización que fai referencia ao chan de area é que incluso neses casos hai que cuidalos, porque claro, se ti ves como está aquilo, comeza xa a surxir a erva, non? Por lo tanto, tamén nese caso hai que cuidalo.
Home, no que fai referencia a Compostela Aberta, decir que pois valoramos o interese facelo, que nós como grupo da oposición estaremos vixiantes e fiscalizando que efectivamente se faga. O único unha puntualización que fai referencia ao tema das prazas de aparcamento. Claro, eu entendo que efectivamente é estreito, coñezo perfectamente a rúa, pero tamén é certo que agora non pasa ca frecuencia que pasou no seu momento o tráfico pesado como durante o tema das obras. Por lo tanto, a verdade é que hoxe podes estar un tempo longo, por exemplo, dun día pola tarde, e a verdade é que o tráfico diminuiu moito nese sentido, e por lo tanto hai máis tráfico de coches, pero bueno, é unha cuestión obviamente do Departamento de Tráfico que teñen que avalialo, pero o certo é que cando ti tes o coñecemento do que ali acontece, a verdade é que nós sí que apoiamos a proposta dos veciños de que se habiliten novamente esas 7 prazas. Moitas grazas. Alguna cuestión? Teresa, algo que queres decir? Pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor da moción de PSOE sobre mellora na Rúa Penedo e Parque Ponte Pere de Anconxo. Votos a favor? PSOE, BNG, PP. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Compostela Aberta. Por lo tanto, queda aprobada a moción. Pasaríamos á seguinte moción tamén do PSOE contra o abandono do medio rural galego. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Vou tentar de comprimir toda a información na quenda de intervención. A ver, Galicia, se seguimos a metodoloxía do OCDE, é recoñecida como unha rexión significativamente rural. Todo o mundo sabe que o 35% da nosa poboación vive en municipios rurais, municipios de menos de 150 habitantes. Todo o mundo sabe que o 88% do noso territorio son municipios rurais, que dos 315 se consideran rurais 249, que dende o punto de economía o valor engadido bruto da agricultura en Galicia é superior á media do Estado, que o emprego na agricultura en Galicia é máis do dobre que a media estatal dese mesmo emprego, que a actividade agraria ten un predominio claro de traballo familiar e, polo tanto, de empresas familiares, que hai unha clara insuficiencia no desenvolvemento das canles de comercialización dos produtos, tanto agrarios como agrogandeiros, que estamos diante dunha alta feminización das explotacións, aproximadamente os titulares de explotacións agrarias mulleres son prácticamente o 52%, e cunha idade superior aos 55 anos para o 61% destes titulares. No sector forestal, simplemente por un apunte, o eucalipto está avanzando, e nos últimos 5 anos avanzou un 26% frente a outras especies autóctonas. No que fai referencia á renta, hai un incremento dos factores productivos, polo tanto, un encarecemento da produción no sector e, polo tanto, unha disminución importante do marxen das explotacións, o que leva consigo unha disminución da renta. Nos últimos 15 anos houve unha disminución nos valores correntes da renta a precios básicos do 48%. Que verdadeiramente, cando ves o dato, é impactante, non? Hai que decir que a PAC non está a ser suficiente para manter esa renta. É certo que existen posibilidades, como se plantexamos tamén na moción, de diversificación de economía rural, como pymes de servizos industriais para satisfacer as necesidades locais, caza e pesca fluvial, turismo rural, pero é certo que isto non pode esquecer a aposta polo que precisamente a produción agrogandeira no noso rural. A necesidade clara de equipos que melloran a calidade de vida, as oportunidades similares aos estándares urbanos. Por todo isto, é polo que nos plantexamos, e ademais avalado polo Sindicato Unións Agrarias, pois solicitar á Presidencia da Xunta de Galicia a apertura dunha mesa de traballo na que estén representados todos os actores institucionais, sociais e económicos, exixir ao Goberno da Xunta dotación orzamentaria suficiente e sostida no tempo que permita afrontar un plan de investimentos de infraestructuras, a aplicación inmediata dun paquete de medidas urxentes de contención económica que asegure a supervivencia das explotacións, particularmente as que se veron afectadas polas inclemencias climáticas, da xeada e da seca, pedir que non se retrase
a solución dos graves problemas estruturais que ameazan o futuro dos agricultores e dos gandeiros, como a mobilidade das terras, propoñer unha nova política forestal que armonice os usos productivos do monte coa protección medioambiental e a prevención dos lumes, reformar o Plan de Desenvolvemento Rural de Galicia de forma que os fondos da Unión Europea se dediquen verdadeiramente ao apoio de agricultores e gandeiros, abrir novas oportunidades económicas a través das enerxías renovables, garantir unha xeitada chegada de banda ampla de internet e de electrificación do noso rural, apostar polos servizos en xeral no rural galego, por fin a sucesión de accións punitivas injustificables contra as rendas dos produtores do rural dos que falei antes, e, polo tanto, o que solicitamos é o apoio para poder desenvolver todas estas accións conxuntamente e na base dun consenso. Moitas grazas. Gracias, Paco. Goretti. Sí, ben, adianto que no Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta proposta, desta moción do Partido Socialista, e aínda así quixera comentar varias cousas, non? Sobre todo referido a que nos parece curta ou nos parece que non está proporcionada as ambiciosas reflexións que aparecen na exposición de motivos con logo as propostas que se fan, porque moitas delas son moi xerais e non entran na raíz de algunhas das cuestións. Parécenos moi interesante, claro, o tema, máis moi claro na súa expresión, sin actividade produtiva non hai xestión do territorio, pero esa actividade produtiva ten que ser rendível, senón non serve de nada, mas logo nas propostas que se fan realmente non hai medidas efectivas para garantir a rendibilidade da actividade. E hai unha, desde logo, que nós pensamos que se esquece e que é fundamental. O que pode garantir justamente a rendibilidade da actividade agraria é que os prezos que se reciban justamente, polo menos axuden a pagar os custos da produción. E isto é algo que sabemos que non acontece así no caso do leite, mesmo que en moitos casos no caso do vacún, e este é un dos graves problemas. Entón, claro, aquí nos faltaría desde a nosa perspectiva a demanda de contratos homologados para todas as producións, para que se determinen prezos rendíveis, para que se estableza ese marco do que sempre temos falado galego de negociación, para poder realmente nese marco galego, nesa perspectiva, garantir uns prezos que fagan que si se poida vivir do campo. Ese é un dos problemas ou unha das eivas que llevemos. Tamén llevemos que ás veces aparecen algunhas reflexións xerais en cuestións que a nós nos gustaría polo menos matizar. No punto 5, polo menos, cando fala da existencia de 300.000 hectáreas de superficie de montes veciñais abandonados, o que se propón é a ver como podemos poñer en produción justamente estes montes abandonados, nos indica de que maneira. Entón, cando menos, eu quero deixar claro que para o Bloque Nacionalista Galego nunca se estaría a favor de que iso se fixese eso de maneira privada, que estamos en contra da xestión privada dos montes veciñais. Aquí non se entra a decir como, tería que ser, se hai ese abandono, a administración galega que se fixese cargo, polo menos momentáneamente, desta cuestión. E xa por último, aquí o portavoz do PSOE, polo menos na súa exposición pública, sí que o fixo, na moción escrita non o ten, cando se fala da nova política florestal, da nova política do monte, non se facía referencia a nada a monocultura do eucalipto. Aquí sí que foi iso corrixido, cando menos. Nos pensamos que estaba isto de maneira máis rotunda nunha moción que foi a última que nos presentamos a este respecto, que era sobre os lumes forestais, pero tamén sobre o desenvolvemento do rural, que foi aprobada no último pleno, onde de maneira máis clara se poñía a cometer unha política forestal baseada no aproveitamento multifuncional do monte, na reversión do monocultivo de especies pirófitas. A falta por facer esa referencia, que papel ten hoxe ENCE para a hora de definir a política que se está a executar, que relación ten isto coa proliferación dos incendios, mas en xeral, xa digo, coas cuestións que aparecen estamos de acordo, parecenos que fican curtas, que podían ir máis alá, mas como estamos convencidas de que polo menos é un paso adiante, imos votar a favor. Moitas gracias, Goretti. Señor Agustín. Moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que nós temos claro que non estamos aquí para facer oposición da oposición, pero a verdade é, señor Reyes, que vostede pon ese traballo difícil. A verdade é que, existen moitas maneiras de facer política. A lo menos eu, a vista desta moción, enumeraría dúas, non? A primeira é coñecer os problemas, falar cos responsables sectoriais, obviamente, informarse, percorrer o territorio, traballar sobre o terreo. En Santiago de Compostela, aínda que sexamos a capital de Galicia, é unha gran cidade, temos moito rural, non? Esa sería unha forma de traballar.
A outra forma é estar no noso despacho, agardar as mocións ou as iniciativas que mandan dende a nosa oficiña regional ou provincial e trasladar esas iniciativas ao pleno. Parece ser que o PSDG escolleu esta segunda forma de facer política. Nada que decir. Pero mire, señor Reyes, non moi lonxe deste salón de plenos, o pasado martes, a señora conselleira de Medio Rural tivo a oportunidade de, nunha conferencia, trasladar as liñas mestras da acción política da Xunta de Galicia na materia. A verdade é que foi curioso. Eu a verdade é que observei que nesa conferencia non asistiu ninguén responsable político do Partido Socialista de Galicia. Bueno, a verdade é que no ámbito local eu podería comprender a razón. Lóxicamente, supoño que vostedes, os 4 concelleiros do Partido Socialista, terían unha invitación e probablemente vostede, que tería ocupacións máis importantes, delegaría no 4º concelleiro do Partido Socialista e por iso probablemente pois non estea vostede informado de que prácticamente o que recolle nesa moción e moito máis xa está en marcha por parte da Xunta de Galicia. O que tamén resulta sorprendente e preocupante é que non estivera ninguén dos responsables sectoriais do Partido Socialista de Galicia no Parlamento de Galicia. Home, eso sí que resulta curioso. Bueno, estaba o señor responsable de Unións Agrarias, inda que agora no Partido Socialista coas familias e demais, pois igual non sei onde encadrar o señor responsable de Unións Agrarias. Mire, señor Reyes, vostede fai un percorrido e enumera unha serie de medidas que a Xunta pois está implementando e moitas máis. Simplemente, por comenzar polo final, 30 medidas para o sector forestal. Esas son as derradeiras medidas nun pasado Consello da Xunta. Actualización e revisión do plan forestal co sector e consensuado co sector. Medidas para incrementar a base territorial das explotacións. Medidas no ámbito tributario. Medidas no ámbito das infraestructuras físicas, das infraestructuras tecnolóxicas, estradas, hidráulicas. Medidas para a renovación das explotacións. A Xunta de Galicia ten un plan específico para fixar poboación rural, un plan de 230 millóns de euros para potenciar un desenvolvemento económico sostible e un desenvolvemento territorial cohesionado, para contribuir á millora da calidade de vida dos habitantes do rural, para articular a planificación e a coordinación de investimentos no rural, porque o PDR de Galicia 2014-2020, señor Reyes, ten na fixación da poboación o seu principal reto. Como dixen, 230,8 millóns de euros, 72 millóns de euros para plans de xestión territorial, 10,3 millóns de euros para a innovación, 35,5 millóns de euros para o desenvolvemento dunha agricultura sostible e respetuosa co medio ambiente, etcétera, etcétera, etcétera. Pero tamén a Xunta de Galicia ten implementadas medidas ao respecto dos beneficios fiscais no rural galego, aprobadas no 2016, señor Reyes, xa fai máis dun ano, para un programa de impostos cero no rural, para un programa de medidas para mellorar e facilitar a adquisición de vivendas no medio rural para determinados colectivos e, por último, señor Reyes, sin entrar en máis detalles, está en marcha unha comisión de política forestal no Parlamento de Galicia a instancias do Partido Popular de Galicia. Por tanto, señor Reyes, creo que o que vostede solicita na súa moción é innecesario e esa é a nosa opinión ao respecto. Moitas gracias e máis nada. Gracias, Peña. Boa tarde de novos. O voto do Grupo Municipal de Compostela Aberta a esta moción do Partido Socialista vai ser favorable. Gracias, Peña. Min gustaríame respostar primeiro moi brevemente á intervención de Goretti. O máis importante da nosa proposta é claramente o punto primeiro, é dicir, unha mesa de traballo no que estén representados todos, no que se poda traballar, no que se poda facer aportacións. Polo tanto, nos entendemos que as aportacións que ten feito a concelleira do BNG, mesmo incluso as teríamos asumido moitas delas incluso en emendas, pero pensamos que o punto de traballo é esa mesa de traballo e, polo tanto, damos a benvida a sensibilidade que acaba de mostrar. No que fai referencia á intervención do voceiro do Partido Popular, home, primeiro que teño que felicitarme, é dicir, é unha satisfacción terlle a vostede aquí neste pleno para pensar por todos nós.
vale? Os demais somos moi mediocres porque non somos enxeneiros, somente temos 3 licenciaturas, pero non somos enxeneiros, e polo tanto é unha gran satisfacción nese sentido. E agradezo tamén a que me dea unha indicación de como teño que facer o meu traballo, e particularmente pois teño tamén a satisfacción de ter acertado. Pensei o que ia pensar vostede, porque todo este traballo foi feito precisamente traballando conxuntamente cos responsables e cos expertos de unións agrarias, que, sinceramente, poden darme a mí moitísimas voltas, non sei as que lle poden dar a vostede do coñecemento do rural galego, non o sei. Pero, mire, sí que me gustaría decirlle alguna cousa. Primeiro, con respecto ao tema do noso cuarto concelleiro, home, nos faltanos un, a vostedes no seu momento lles faltaron 3 que tiveron que dimitir por sentencias firmes. Un por un delito fiscal, outro por acoso a un policía local e outro por un tema de facturas falsas. Esa é a realidade. Con respecto a todo o que me di vostede do que fixeron, pois mire, a consellera efectivamente falou de 50.000 beneficiarios para a PAC e de 80 millóns de euros, cando resulta que aquí temos unha información precisamente da propia FEAGA onde di que hai 10 comunidades autónomas que xa teñen precisamente esas axudas dende o pasado 16 de outubro. Galicia non vai comenzar agora. Por certo, fala de 50.000, pero a FEAGA o que di, e teño aquí os datos oficiais, é que son 30.000. Ten que explicar onde saen. Falan de 80 millóns, pero resulta que a FEAGA di que para Galiza acumulado de exercicio son 180 millóns. Por tanto, é soamente un 44% de que poderíamos onde va o resto. Pois mire, o resto, sen facerlle outras referencias, a lo mellor ten que ver ca disposición da resolución da Xunta de Medio Rural, da Consellería de Medio Rural para as subvencións, precisamente polos convenios suscritos con todos os concellos. É curioso, fíxese vostede, unha media da asignación para os concellos é de 57.000 euros, pero para o Concello de Melide concretamente é de 545.000 euros. A mí gustaríame saber cal é o criterio para iso. Perdón, non é necesario, é que a consellera ten relación con Melide. Moitas grazas. Goretti. Agustín. Sí, dúas cuestións. En primeiro lugar, suliñar que aquí ninguén falou de dedicación profesional, posto que aquí estamos a facer política, polo menos eu o teño claro. E en segundo lugar, decir que é absolutamente falso o que dixo o señor Reyes ao respecto dos 3 compañeiros nosos do mandato anterior. Falso. Bueno. Señor... Veña, vamos a axustarnos, que vamos ben, señor secretario. Votos a favor da moción do grupo del PSOE contra o abandono do medio rural gallego. Votos a favor. PSOE, BNG, Compostela Aberta. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Grupo Popular. A seguinte moción é do Partido... aprobada a moción. A seguinte moción é do Partido Socialista sobre a licitación do novo centro de saúde de Conxo. Como ando? Grazas, señor alcalde. Imos tentar de asustarnos novamente. Bueno, unha necesidade clara para nós dun novo centro de saúde de Conxo. Eu lembro perfectamente que no 93, cando se inaugurou, quen entón era o conselleiro de Sanidade, Romei Becaría, xa anunciou que ese centro de saúde tiña que ser provisional. Claro, pasaron 25 anos e se mantén a provisionalidade. Temos que pensar que está atendendo a población de Vidán, de Santa Marta, da Choupana, de Conxo, de Volta do Castro e da Avenida de Ferrol. Ca proposta das Emergen, unha das sociedades máis importantes científicas de atención primaria que temos, pois, aplicando eses 1.300 cartillas por médico de familia, cas 10 consultas previstas, pois nos daría 13.000 habitantes a cubrir. A verdade é que non chegan os 15.000 habitantes que se teñen que cubrir actualmente e que as expectativas son de 20.000 habitantes para cubrir. E tamén eses 8.000 habitantes de referencia dunha unidade de fisioterapia en atención primaria non temos ninguna nesa zona. No centro sí que estaba, no novo centro de saúde sí que estaba previsto. Teño que decir ademais que cando falo das 1.300 cartillas por médico, a proposta de transformación da atención primaria en Galicia, o informe técnico da propia Xunta de Galicia fala de que deberíamos falar de 1.250, polo tanto, os números aínda son máis duros. Hai un informe que lles podo facilitar da CEMS conxuntamente ca Organización Médica Colexial na que indica que hai
unha demora, polo tanto, lista de espera para o 44% dos médicos de primaria. O barómetro sanitario do CIS para Galicia no 2016 di que para o 55,3% dos que piden unha cita non a dan no mesmo día e para o 50,6% a dan con 2 días de espera. Eso é lista de espera cando falamos de atención primaria. A atención primaria de Santiago existe tamén un informe que lles podo pasar. As queixas, o 18% das queixas fan referencia a unha falta de recursos humanos, o 13% fai referencia a existencia de lista de espera. Con respecto aos factores económicos, é evidente, tamén hai evidencia de que máis un incremento no porcentaxe dos médicos de familia supón menor gasto per cápita, supón menor frecuentación de hospitalización e menor número de consultas médicas nos hospitais. Que é a historia deste centro de saúde a partir do momento no que no seu momento se inaugurou en 93? Pois o Plan Director de Infraestructuras Sanitarias para Galicia do 2008-2013 recollía 66 novos centros de saúde a construir, un deles o Centro de Saúde de Conxo. O Consello da Xunta de Galicia do 14 de outubro de 2010, onde aproba o Plan de Modernización de Infraestructuras do 2010 a 2013, aproba 19 centros, xa non 66, 19 centros, pero un deles para Santiago inclúe Conxo. Pero o Consello da Xunta de 29 de xuño de 2012 aproba 14 centros para construir e desaparece Conxo. Hai que dicir que nós, para atender o que son os datos do propio Sergas, 105.000 habitantes, temos Concepción Arenal, Conxo, está na Rúa Ramón Baltar, Fontiñas, Vite e agora Galeras. Polo tanto, nós o que entendemos é que, aparte de que a rentabilidade tamén publicado das infraestructuras, Galicia é a quinta que maior impacto de rentabilidade social ten o investimento en infraestructuras, polo tanto, claramente, dentro do punto de vista económico, a parte do sanitorio ten todo o sentido, e hai unha dinamización facilitaria, dinamización económica do barrio de Conxo. Me gustaríame decir que mentres non se construe, que nos entendemos que ten que incorporarse aos orzamentos da Xunta de Galicia, comezar a construirse, pois en marcha, mentres non se faga, non estaría de máis que o Sergas abrira un turno de tarde para atención, mentres tanto, nese centro de saúde, que podería paliar en parte as necesidades. Moitas grazas. Gracias, Paco. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu novamente moi breve, simplemente para explicitar o voto afirmativo do noso grupo a esta proposta do Partido Socialista, que vai na liña de algo que temos plantexado xa nun sinfín de ocasións neste pleno municipal e tamén no Parlamento de Galiza. Tal e como comentaba o portavoz do Grupo Socialista, este centro de saúde de Conxo, que estaba orzado aproximadamente en 3 millóns de euros e estaba comprometido xa o seu plan director no ano 2010, é, desde o noso punto de vista, unha actuación absolutamente indispensable para Santiago. Son aproximadamente 130.000 as persoas que están asignadas ás cotas médicas desta cidade e que actualmente teñen que estar atendidas no centro de Vite, Fontiñas, Conxo, Concepción Arenal e, máis recentemente, o de Galeras. É certo que foi un avanzo significativo, tamén froito da presión política e social, que se pudera sacar adiante ese centro de Galeras, tamén con menores prestacións e máis reducido que está plantexado inicialmente, pero indiscutiblemente é un equipamento moi importante que dá un servicio esencial a unha parte moi importante da cidade histórica de Santiago e tamén do entorno de Galeras, de Salvadas e outras partes da cidade, pero que é insuficiente, sobre todo, para a demanda da zona sur de Compostela, con un centro de Conxo actualmente insuficiente. Por lo tanto, nós somos conscientes da importancia que ten a atención primaria a todos os niveis e, desde logo, para cadrar oferta e demanda en termos sanitarios na nosa cidade, nos entendemos que esa é unha demanda que esta cidade non pode deixar nun caixón, que hai que seguir presionando. Se non se presiona no seu día, hoxe non habería centro de saúde en Galeras, e se non presionamos colectivamente como corporación e como cidade, non haberá nunca ese centro de saúde comprometido co barrio de Conxo. Por lo tanto, nos apoiamos e imos votar favorablemente. Tamén, como grupo político, temos introducido unha emenda na mesma dirección nestes e en todos os anteriores orzamentos da Xunta de Galiza, e agardamos que máis cedo que tarde ese novo aparcadoiro público en superficie se convirta nun centro de saúde de referencia na nosa cidade. Moitas gracias.
Muchas gracias, Rubén. Alejandro. Sí, gracias, alcalde, de nuevo. Bien, el Grupo Popular ve bien que figure entre las previsiones de la Consellería de Sanidad un nuevo centro de salud en Conxo. Ya hace año y medio, cuando debatimos este asunto desde el punto de vista urbanístico, ya lo dejamos claro en la intervención de mi compañera Teresa Gutiérrez. Se aludió pues al carácter irrenunciable que debe tener ese centro. Eso sí, entendemos que la iniciativa, tal y como está planteada, o en el momento en que la plantea el Grupo Socialista, pues es un tanto extemporánea, ¿no? Sobre todo referida al ejercicio 2018. Yo creo que la iniciativa del Grupo Socialista no tiene en cuenta que la Consellería tiene que priorizar recursos limitados en un tiempo determinado, y que, siendo desde luego oportuno el Centro de Salud de Conxo, también son muy oportunas otras actuaciones de la Consellería de Sanidad en Santiago de Compostela. Y en segundo lugar, hay también un acuerdo tomado en este pleno para construir un aparcamiento en superficie en la correspondiente parcela, un acuerdo que además se tomó pues a iniciativa o por petición vecinal. Es cierto que en tanto en cuanto no se licitase la construcción del centro de salud, pero también es cierto que ese expediente de alguna manera pues está pues prácticamente iniciado. El proyecto está y los fondos también están, yo creo que referidos en el propio proyecto de la EDUSI, me parece que están los fondos, ¿no? De tal manera que hay que tener un cierto cuidado, porque sería un tanto absurdo destinar dinero a ese uso de aparcamiento en superficie e inmediatamente después, sin solución de continuidad, construir un centro de salud, porque entonces pues no se rentabiliza el aparcamiento, de tal manera que hay que ser un poco coherente. El Grupo Popular, en definitiva, dice que sí al centro de salud, a que el centro de salud figure en las previsiones, pero dice también que sí, con especial hincapié, a actuaciones prioritarias de la Consellería para el ejercicio 2018, y a lo que decimos que no es a pedir una cosa y a pedir la contraria, o a que se pueda enterrar el dinero. Nada más, gracias. Concha. Moi boa tarde, gustaríame saudar aos veciños de Conxo que nos acompañaron esta tarde aquí, supoño que agardando esta moción, e anticipar que o Grupo Municipal de Compostela Aberta votará a favor, porque entendemos, como aquí se dixo tamén, que os centros de saúde para a atención primaria son o servicio de asistencia sanitaria máis próximo e achegado e necesario para a protección da saúde das persoas. Son fundamentais na promoción, na prevención e na protección da saúde, e sabemos que son máis rendibles en termos de saúde, por suposto, pero tamén económicamente. Todos os barrios importantes da nosa cidade teñen o seu centro de saúde, que sirve tamén para vertebrar a vida arredor do barrio, como onte vimos en Vite, sociocomunitariamente. Está non Sánchez, Vite, Fontiñas, ahora en Casco Histórico Galeras, e Conxo, que é un barrio histórico, e toda a zona sur, que nos últimos anos sufriu un importante crecemento de población, pois non ten un servizo de atención primaria á altura das súas necesidades. Entón, creemos que é fundamental que se dote este centro e que está entre as prioridades, porque os centros de saúde tamén faen barrio con educación, con servizos sociais e tecen tecido. Respecto de, este goberno non terá dúbida, xusto por eso dotalo dun espazo para colocalo no momento en que este dotado. O sea que apoyamos a moción. Paco. Pois, brevemente, dicir que o voceiro do BNG que compartimos mutuamente as nosas intervencións. O concelleiro do Partido Popular, dicir yo, extemporánea, cando precisamente non están aprobados os orzamentos 2018, penso que este é o momento de falalo, penso. Con respecto aos investimentos que se están supostamente a facer, o plan director do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago desapareceu incluso como epígrafe no 2010 para non volver. Ou, por exemplo, este ano está orzamentado €500.000 para equipamento no CHUS, cando o ano pasado foi o triple. Es dicir, non vexo moi claro iso. No respecto ao tema do aparcadoiro na superficie, é evidente, nós votamos xa en contra no seu momento dese aparcamento. Nos, dende logo, non cambiamos a asistencia sanitaria con todo o que resulta pois por un aparcamento, e, polo tanto, nos o que entendemos é que iso non pode dificultar, nin imos esperar os anos necesarios para rentabilizar ese aparcamento en superficie a poder facer un investimento, unha infraestructura sanitaria que claramente é necesaria somente cos números que temos na man. E con respecto á intervención de Concha, pois decirlle en ese sentido que tamén compartimos mutuamente as intervencións. Gracias, Paco. Algo que engadir, Rubén, Alejandro. Gracias, alcalde. Asistimos una vez más, digo, a ese cierto infantilismo financiero de la izquierda,
que consiste, bueno, pues en pedir, sin entender que los recursos, claro, que los recursos son limitados, ¿no? Es decir, nosotros no negamos pues que haya que mejorar el actual centro de salud o que haya que construir un centro de salud nuevo, pero mire, en el próximo ejercicio de la Xunta de Galicia de los presupuestos, solo para la Facultad de Medicina son 5 millones de euros, ¿no? Y hay otras inversiones en materia de sanidad. Pero bueno, en fin, ustedes siguen así y además ofreciendo un ejercicio de demagogia increíble, porque un grupo que es el PSOE pide un centro de salud a sabiendas de que el gobierno municipal está ya prácticamente licitando un aparcamiento en esa parcela y el gobierno municipal acepta esa petición a pesar de ser el gobierno que promueve administrativamente el expediente del aparcamiento en la parcela. Esto, en fin, que es el colmo. Pero no quería dejar de comentar el punto tercero de la moción que presenta el Grupo Socialista, porque es curioso lo que van ustedes a aprobar, ¿no? Dice, comunicar a presente proposición da Corporación Municipal de Santiago de Compostela ao conxunto da poboación e dar cos medios posibles para o Concello a máxima difusión o seu contido. En definitiva, que vamos a asumir los costes de los servicios de comunicación y propaganda del Grupo Socialista, ¿no? No sé si lo próximo que nos va a pedir es que hagamos un mailing con la propaganda del PSOE y que la paguemos con cargo a los presupuestos municipales, señor Reyes. Claro, es que... pero... Es que es lo que pone. Es decir, que le comuniquemos a los ciudadanos de Santiago de Compostela su proposición con cargo al dinero público. Oiga, comuníquesela usted. Oiga. Pues aclárelo porque en los términos en los que va parece que nos cuesta dinero, ¿eh? No, porque usted lo que pide es comunicar la proposición, no el acuerdo. Usted pide que con cargo a las potestades públicas se haga publicidad de su proposición, no del acuerdo que se tome. De su proposición. Paco, no se cuelgan las proposiciones. Alejandro, logo ides a tomar algo e o aclarades entre vos. Mira, a ver, si nos falta a nós facer a última intervención, quero facela eu por unha aclaración, unha aclaración no momento en que se negocia a cesión da parcela para aparcamento, aparece recollida que o Concello non renuncia á construción do centro de saúde. Entonces, nos podemos votar porque creemos que é unha demanda necesaria para pechar o ciclo de atención primaria e constanos que o goberno galego entende que de momento hai outras prioridades e que a construción do centro de saúde vai a medio prazo ou a medio longo prazo. Entón, nos entendemos que, mentras tanto, llevamos a dar uso a parcela. Aclaro isto porque me dá a sensación de que vamos a preparar a parcela para aparcamento tendo un centro de saúde mañán, cousa que non vai acontecer porque, entre outras cosas, vostedes mesmos recoñecen que hai outras prioridades. Entón, bueno, eso é así. E porque participeu das conversas, directamente. Moción do Partido Popular. Veña, por favor. Que vamos moi ben, de verdade, imos moi ben, Veña, vamos, home. A medida que pasan as horas, aumenta o CO2, diminúe o oxígeno e... Moción do Partido Popular, a quinta para adopción de medidas urxentes para a protección do patrimonio rupestre. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Esta é unha iniciativa que presentamos como un recordatorio dos deberes incumpridos desde o goberno, neste caso un aspecto que nos consideramos de alta sensibilidade como é a protección do patrimonio cultural. Estamos a falar das obras de arte, sin dúbida, máis remotas dos primitivos habitantes do noso país. Son gravados nas rochas que se estenden por diferentes lugares de Galicia e que no noso concello se conservan en distintos lugares. De algúns deles xa había constancia dende hai anos e figuran recollidos no inventario do propio Plan Xeral, pero unha gran maioría foron sinalados a luz de saindo a luz en épocas recentes e todos eles deben ser, na nosa opinión, inventariados e dados a coñecer para valorar o seu significado e protexelos para o futuro. Porque, a pesar da aparente dureza do seu soporte, estes gravados resultan moi frágiles porque se ven ameazados por os perigos dos incendios forestais e tamén pola acción humana, case sempre vítimas do descoñecemento e da falta de información, polo que precisan dunha especial protección que garanta a súa conservación e posta en valor.
Con este fin, ao longo de 2014, leváronse a cabo distintas iniciativas neste senso, en colaboración especialmente co colectivo cultural A Rula, nas que tivemos a oportunidade de participar desde a Alcaldía, entre as que destacou a creación do Centro de Interpretación de Arte Rupestre no edificio da antiga Escola de Villestro, a creación dunha páxina web para difundir esa riqueza e outras actividades paralelas. Desde entón, tanto o edificio como a actividade con el relacionadas caeron no esquecemento. O centro de Villestro permanece habitualmente pechado, sen un horario de visitas e non ten continuado cun labor de promoción e difusión municipal que axude a coñecer e valorar este singular patrimonio. A vista desta situación, hai algo máis dun ano, en setembro de 2016, o Pleno Municipal aprobou por unanimidade unha proposición presentada polo Grupo Popular para o impulso do Centro de Interpretación de Villestro e a catalogación do patrimonio rupestre existente no Concello de Santiago. Daquela propoñíamos varias accións concretas aprobadas, volvo a repetir, por unanimidade, a realización dun inventario, a solicitud da Xunta de Galicia a declaración, catalogación e inclusión deste inventario no inventario de bens de interese cultural e, por último, que o Concello puxera en marcha medidas para promover a difusión deste importante legado. Transcorrido máis dun ano, os únicos adiantos apreciables nesta medida son os levados a cabo pola Xunta de Galicia, que neste tempo, en colaboración co colectivo A Rula, procedeu a catalogación de medio centenar de gravados, boa parte deles situados na parroquia de Villestro, pero tamén noutros puntos do noso territorio municipal. Por parte do Concello de Santiago, que tiña comprometido públicamente a preservación e mantemento dos enclaves, apenas ten trascendido ninguna medida práctica para a protección e difusión deste legado milenario. Hai poucos días, os medios informativos daban conta da destrucción de parte dun dos conxuntos rupestres de Villestro situado preto do campo de fútbol no transcurso duns labores de roza e limpeza do terreo. Non é a primeira vez que un feito semellante acontece, ben sexa pola acción directa ou indirecta do home. A tarefa fundamental para lograr a preservación dos petroglifos pasa por sinalalos axeitadamente, axudando a comprensión da súa importancia, ofrecendo información sobre a súa orixe e posibles significados e mesmo advertindo da responsabilidade de respectalos e as consecuencias de non facelo. A día de hoxe, o descoñecemento destes gravados e da súa importancia é maioritario entre a veciñanza e existen moitas dificultades para atopalos pola maleza e a ausencia de sinalización. Logo de rematada a catalogación por parte da Xunta de Galicia, compre activar as accións acordadas nas que resulta necesario priorizar a inclusión de todos os gravados no Plan Xeral de Ordenación Municipal, a posta en valor do Centro de Interpretación existente dende 2014 na antiga Escola Pública de Villestro e, sobre todo, a limpeza e a información pública do contorno dos gravados para facilitar a visita e para unha plena concienciación social da trascendencia de cuidar e respectar cada uno deses lugares. Confiamos en que o conxunto da corporación saberá apreciar a motivación desta proposta, a ausencia de actuar para preservar estas representacións milenarias e poñerlas en valor e para incrementar o atractivo turístico, histórico e cultural do noso Concello nun ámbito como rural, potenciando o seu interese para a veciñanza e para todas as persoas que ao longo dos anos nos visitan. Por lo tanto, por iso traemos esta moción como un recordatorio dun compromiso que nos consideramos non foi levado a cabo por parte do Goberno. Moitas gracias e máis nada. Goretti. Sí, pois eu anuncio o voto favorável do Bloque Nacionalista Galego a esta moción. Estamos de acordo tanto no que significa de recuperación do patrimonio, posta en valor do patrimonio, dese patrimonio que moitas veces vemos como non é só que as persoas que nos visitan non o coñezan, senón que mesmo as persoas que habitan en Santiago de Compostela descoñecen pois a existencia deses petróglifos, como a existencia do Castelo da Rocha, do lugar do banquete de Conxo, bueno, xa case se imos a máis, pois case até Colexata de Sar, non? Ás veces o certo é que hai un descoñecemento grande e hai que visibilizalo. É evidente que unha das frases que se contén na exposición de motivos é moi certeira, non? Non se protexe o que non se coñece, para protexelo e coñecelo hai que visibilizalo, é fundamental facer ese labor de visibilización de todo aquilo que poida poñer en valor e, ademais, a segunda cuestión, non? A que tamén fixo referencia o portavoz do Partido Popular, é o incremento ao valor acrecentado que ten iso para o rural. O rural como algo absolutamente descoñecido e sobre o que temos que facer, eu penso que é un esforzo especial, decímolo unha e outra vez, mas logo ao final nos acaba trasladando. Un concello con tantísima superficie rural é onde a monumentalidade da cidade acaba invisibilizando por completo ese rural. Xa non digamos como invisibilizan moito do patrimonio e dos valores que hai nos barrios, pero para canto máis o rural. Entón, todo o que se faga nese
neste sentido é pouco, parécenos que é necesario acometer xa esta proposta que por outra parte nós no seu día tamén apoiamos, tamén como xa se dixo foi apoiada por unanimidade, así que nestes momentos pensamos que é unha das actuacións que deben ser urxentes por parte do Concello de Santiago. Muchas gracias, Paco. Gracias, señor alcalde, novamente, xa casi boa noite, compañeras e compañeros. Bueno, efectivamente, se aprobou no seu momento por unanimidade esa proposición. Posteriormente se aprobou tamén neste pleno unha proposición, a proposta do PSDG, se aprobou nese caso por maioría absoluta, na que o plantexamento era elaborar un plan director para xerar un parque arqueolóxico e un roteiro arqueolóxico que efectivamente, xa falamos naquel entón, pois permitir a diversificación da oferta turística, permitir a que tamén o noso rural poidera aproveitar, lóxicamente, todo o patrimonio arqueolóxico que temos, que tamén permitira e facilitara pois ese incremento das pernotacións, porque había obviamente moito máis que ver na nosa cidade que exclusivamente a nosa catedral. Non contou co voto a favor, senón precisamente co voto en contra do Partido Popular. Os estiven revisando precisamente aquela acta, e o principal fundamentamento para votar en contra foi que non apoiaban un proxecto transversal entre administracións, cada quen pode facer o que lle pareza oportuno. Nós pensamos que o que ten lógica é precisamente elaborar ese plan director. Agora, cando interveña o representante de Compostela Aberta, veremos cal é ese punto. A partir de aí, que ten que incorporar os inventarios, os catálogos, un plan de xestión. Nos entendemos que o que se está hablando hoxe, efectivamente, desenvolver unha das partes do que sería ese plan director, que ten que ser máis amplo, porque se fala soamente do parque arqueolóxico e dos restos arqueolóxicos pétreos, pero tamén temos unha riqueza arqueolóxica de restos de calcolítico, da idade do bronce ou da idade do ferro. Polo tanto, nos entendemos que non é o momento de pôr o carro diante dos bois, e polo tanto eu penso que todo ten que centrarse na elaboración, na aprobación dese plan director para ese parque arqueolóxico, que ademais quedamos que se decidiría o parque arqueolóxico precisamente a través do estudo dese plan director, e, polo tanto, despois da aprobación dese plan director, iniciar todo un calendario de actuacións nas que, dende logo, e sin ninguna dúbida, unha das primeiras ten que ser o que plantexa neste momento o Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas gracias. Jorge. Boas tardes de novo. Bueno, a min, cando veñen así estes recordatorios, creo que primeiro habería que ver o que se está facendo, porque creo que non sería necesario a veces explicarlo aquí. Desde que se aprobou, nos fixemos o que tínhamos que facer. Hai un proxecto financiado pola Xunta de Galicia para catalogar os petrolíferos deste concello. Apareceron máis de 40 novos petrolíferos que están inventariados e que se lles comunicou aos propietarios dos terreos onde se encontran esos petrolíferos, e tamén na coroa de 6 metros de perímetro de protección desos polígonos. Houbo unha notificación a máis de 60 propietarios, varios deles a través do boletín oficial da provincia, porque algúns eran descoñecidos, para poder pedirlles autorización para limpar esos petrolíferos. Esta autorización pediuse ao longo do mes de xuño e xullo, despois de ter ese proxecto, e de feito temos recibido moitas desas autorizacións que son imprescindibles para poder aprobar na Xunta de Galicia o proxecto. Ese petrolífero que de feito foi danado na limpeza foi por parte dun propietario que asumiu a limpeza en vez de dar autorización, un erro evidente que estáse buscando como poder solventar, si a través dunha apertura de expediente ou se hai posibilidades de non vou decir restaurar, pero sí protexer o que queda do que está dañado. Pero aí ese traballo, e están identificados os petrolíferos por parte dese traballo previo, os propietarios por parte do traballo municipal, notificados os propietarios, temos as autorizacións, e temos tamén, desde o mes pasado, a proposta técnica para a limpeza de vegetación na contorna dos petrolíferos no monte de San Miguel e resto da parroquia de Villestro, para poder facer esa limpeza e control arqueolóxico. Por lo tanto, nós estamos dando os pasos nese camiño de protección, limpeza, para evitar danos e incendios nos petrolíferos. Con respecto ao resto das cousas, que foi o que aprobamos aquí,
informarei que nós estamos traballando, e así o expresamos daquelas no ano 2016, para facer un parque arqueolóxico comarcal no cal a riqueza patrimonial tanto do Concello de Ames e de Teo poda ser posta en valor conxuntamente. Levamos traballando os tres concellos en colaboración ca Diputación para ver se se podía conseguir unha financiación durante o ano 2017. Non é posible, na actualidade, digo, xa o día 29, temos outra reunión para ver como se pode buscar esa financiación que partiría dun primeiro plan director, estamos falando plan director do Parque Arqueolóxico Comarcal en colaboración cos concellos de Ames e Teo, para poder facer non únicamente un roteiro dos petroglifos de Santiago, senón de todos os da comarca. Ese traballo na actualidade está buscando financiación para poder facer ese parque arqueolóxico. E con respecto a posta en marcha do Centro de Interpretación de Villestro, estamos tamén iniciando para no ano 2018 poder facer algo máis que o que hai foi unha exposición de fotografías, pero entendemos que un centro de interpretación, se non se pode dotar de persoal para visitalo, non teríamos nada. Por lo tanto, dentro da Concellería, no Departamento de Patrimonio Cultural, igual que este ano se puso en marcha para poder dotalo de estabilidade, un roteiro para visitar as fortalezas, as murallas de Santiago de Compostela e tamén o Castelo da Rocha, ampliando o xa existente, ampliouse cas murallas de Compostela. Para o ano que ven a idea é poder ampliar ese programa, incluindo tamén a difusión e a musealización do centro de Villestro, pero tamén dotando de persoal para que poda estar aberto durante os fines de semana e durante o horario escolar para atención aos cidadáns e aos visitantes. Todo eso dentro dunha política clara de que tamén o primeiro é que o coñezan os estudiantes do noso concello, os cidadáns do noso concello, pero que tamén poda servir como un percurso turístico para a descentralización da que tantos falamos. Gracias. Agustín, segunda quenda. Moitas gracias, señor alcalde. A verdade, señor Duarte, que vexo que vostedes a teoría dominan a teoría espectacularmente, pero é que vostedes votaron a favor dos seguintes puntos. A favor, a realización dun inventario dos petroglifos existentes, a solicitud da Xunta de Galicia de declaración, catalogación e inclusión destes bens no inventario de bens de interese cultural de Galicia e nas normas e disposicións autonómicas e locais que contribúan a garantir o seu coñecemento e protección, e por último que o Concello puxera en marcha medidas para promover a difusión deste importante legado cultural entre a veciñanza e visitantes co impulso do Centro de Interpretación de Villestro e a súa páxina web como primeiros pasos. Eso votaron vostedes a favor no mes de outubro de 2016. Novembro de 2017, pasaron máis dun ano, vostedes o que trasladan é que están pensando falar co resto dos concellos para facer un roteiro comarcal e que, bueno, que están falando coa Xunta de Galicia que van desbrozar para poder identificar os diferentes puntos de interese e que, bueno, que o centro de interpretación que é necesario topar xente, claro que é necesario, pero vostedes votaron a favor, por lo tanto, nós non estamos satisfeitos e, lóxicamente, pois, traemos esta moción para recordar e para instar ao cumprimento dun acordo. Por suposto, señor Duarte, por último, si vostedes están realizando tantas iniciativas, home, teñen un problema de transmisión da información, porque o que tiñan que facer é informar de que están a facer esas iniciativas ao respecto dos petroglifos, e que non saibamos eso, pois parece que é unha información que dispón vostede e ninguén máis. En definitiva, pasaron 14 meses e non hai nada. Moitas gracias e máis nada. Bueno, pois o sabe este goberno, o saben polo menos tamén os 60 propietarios de parcelas onde hai petroglifos, cousa que antes non sabían. Están catalogados porque está presentado ese estudio na Xunta de Galicia, e tamén saben que na Xunta de Galicia que hai esos petroglifos. O sabe a Xunta de Galicia, o saben os propietarios das parcelas que deron autorización para que este concello poda limpar. Por lo tanto, se están facendo as cousas. Sí, máis lento do que a todos nos gustaría, sí, pero estamos facendo e, por lo tanto, estamos dando cumprimento a esos acordos plenarios. Por lo tanto, para min, cando se volven a traer propostas que se están facendo, bueno, pois eu poderei, estamos de acordo no fondo, pero o que está pedindo xa se está facendo. Por lo tanto, estáse facendo eso e máis, porque estamos intentando facer ese parque arqueolóxico comarcal en colaboración co resto dos concellos. Abstención. Vale. Señor secretario, pasamos a...
Votos a favor da moción Partido Popular para a adopción de medidas urxentes para a protección do patrimonio rupestre. Votos a favor. BNG, PP. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Compostela Aberta. Grupo Socialista. A seguinte moción Quedaría aprobada a moción do Partido Popular para a celebración do 40 aniversario da Constitución Española. Entendo que sería para o ano 2018. Moi ben. Pero a mellor xa está reformada. Digo, a mellor xa está reformada. Hai que celebrar outro. Primeiro aniversario. Non digo reformada en que sentido, pero digo porque se comprometeu o presidente a reformar. Sí, señor Brunet, a súa quenda. Gracias, alcalde, de nuevo. Efectivamente, en 2018 se cumplirán 40 años de la aprobación y de la ratificación popular de la Constitución española. Y hoy traemos a pleno una moción a fin de conmemorar el próximo año y de hacerlo además de una manera especial aquel hito de la historia de España o de la historia de las Españas, como se escribía en el siglo XVI, si es que así algunos se sienten más cómodos. Conmemorar es hacer memoria con los demás, hacer memoria para homenajear a los hacedores de aquel hito y, sobre todo, hacer memoria para recuperar aquel fructífero espíritu que animó a la inmensa mayoría de la clase política de entonces. El espíritu de la transición no solo posibilitó la reconciliación de las dos Españas y la anteposición del interés general a los intereses partidistas, sino que el espíritu de la transición favoreció también la adopción de un acuerdo sobre lo fundamental. Eso es, en buena medida, una constitución, un acuerdo sobre lo fundamental. Esta constitución, ha permitido que España se haya consolidado como un Estado democrático, como un Estado de Derecho y hasta como un Estado social de primer nivel en el mundo. Esta constitución ha ofrecido y ofrece a las sucesivas generaciones garantías y oportunidades como no se conocieron nunca en la historia de España y como se conocen en muy pocas naciones del mundo. Cabe, pues, hacer memoria para recordar también lo que esencialmente la Constitución supone, o si prefieren, lo que una Constitución supone. Una Constitución, como la nuestra, supone esencialmente una limitación del poder, un aseguramiento de los derechos y de las libertades de las personas. Porque una Constitución no solo es una norma fundamental que regula los aspectos básicos de la organización de un país. Ley fundamental, pues la había también en la España de Franco, pero no había Constitución, pues no había una garantía de las libertades individuales. Como digo, una Constitución es esencialmente libertad y la nuestra lo es. Es también libertad para modificarla, siempre que la modificación no se lleve por delante ese elemento teleológico, finalista o distintivo de una Constitución, que es la limitación del poder y el aseguramiento de las libertades. Por eso, en la conmemoración de la Constitución que proponemos pueden participar quienes desean su reforma o quienes desean su cambio, porque la Constitución admite el cambio y admite la reforma. No existen cláusulas de intangibilidad constitucional. Para reformarla, basta solo con recabar el apoyo de una amplísima mayoría de ciudadanos, de una mayoría tan amplia como la que alumbró la actual Constitución. Revivir aquel cívico y fructífero proceso de construcción de un Estado social y democrático de derecho y mostrar a los ciudadanos las ventajas de tener una Constitución consolidada y perfilada además jurisprudencialmente y abierta a reformas, entendemos que es un buen servicio público. Prestémoslo, pues. Nada más, gracias. Muchas gracias. Rubén Cela. Grazas, señor alcalde. Vou ser breve porque a valoración que fai o Bloque Nacionalista Galego sobre a Constitución Española eu creo que coñecía por todos e por todas. Nos somos da opinión de que no 40 aniversario da Constitución Española o que hai que facer non é nin homenaxeala nin cambiala, como se comentaba. O que hai que facer é superala. Eu creo que a Constitución Española, pois certamente, como acaba de dicir o portavoz do Partido Popular, pois é o máximo expoñente, evaluarte tamén do que se denomina como regime do 78, redactouse despois de nada máis e nada menos que 40 anos de cruenta dictadura, despois de que o dictador morrera tranquilamente na súa cama e tras que previamente ese mesmo dictador pois deixara herdeiro. Fíxose baixo a atenta mirada e a supervisión do exército e do establishment franquista reconvertido dun día para outro en demócratas de toda a vida, e tamén, hai que dicilo, coa complicidade dunha parte significativa da esquerda española que, en algúns casos, pactarían o que hoxe algúns deles mesmos tanto critican. A negación do Estado español como un Estado plurinacional e a consolidación do café para todos, unha monarquía medieval, unha confesionalidade que privilexa a unha confesión concreta, un poder judicial non independiente que branqueaba a legalidade franquista reconvertindo dun día para outro o Tribunal de Orde Pública na Audiencia Nacional, como
podemos seguir percibindo hoxe en día, un modelo militar, o da OTAN, que de entrada non, pero de saída sí, e unha anexia colectiva obrigatoria que obrigaba precisamente a esquecer e obrigatoriamente a non reclamar xustiza, reparación e dignidade para as vítimas de todos aqueles anos. Bueno, ese modelo, desde logo, para nós non é parcheável, nin tampouco é sostible no tempo, mas o que sí que creemos é que é superável. Decía o señor Brunete que a Constitución é modificable. O problema é como e para qué. Mire, hoxe, 40 anos despois, máis da metade da poboación do Estado español que ten dereito a voto non votamos esa Constitución. E 40 anos despois, a sociedade española non está no primeiro capítulo de Cuéntame, que está nun capítulo bastante máis para adiante. E nese sentido, as condicións políticas, sociais, incluso tamén militares, son diferentes. E nese sentido, certamente, nos entendemos que é o momento de superar ese marco. Modificar. É certo que se pode modificar rapidísimo. Modifícase nunha tarde, nun despacho, e sin necesidade de referéndum. Xa se demostrou unha vez, hai un artigo 135 modificado para garantir que os bancos van a cobrar as débedas co goberno antes de que se paguen outro tipo de prestacións, incluídas as sociais, e se demostrou que se pode modificar a Constitución española nunha tarde. Cando se quere, pódese modificar. Ahora, cando non se quede, hai unha visión e unha interpretación da Constitución española pouco menos que como un texto sagrado, intocável e inmutável. E posiblemente non é un bo símil, porque eu estou convencido que incluso a Igrexa Católica fai unha interpretación moitísimo máis flexible e menos restrictiva de textos sagrados do que fan algunhas organizacións políticas da Constitución española. En calquera caso, nós o que entendemos é que un texto en moitísimos aspectos absolutamente superado, non só exclusivamente no nacional, pero desde logo para nós como organización política nacionalista evidentemente. Nós non abogamos pola modificación puntual da Constitución española, non só polo que abogamos é pola superación do marco que se impuxo no ano 78. Paco. Gracias, señor alcalde. Como os intervintes que me precederon falaron os dous de memoria e de conmemoración, eu non vou alongarme, pero non podo renunciar a que cando repasei algúns papéis que tiña ao respecto, atopei unha intervención de Gregorio Pérez Barba, catedrático de Filosofía do Dereito, rector da Universidade de Carlos III de Madrid, presidente no seu momento do Congreso dos Deputados e un dos que se chamaron pais da Constitución do 78, que facía un balance dos 25 anos naquele entón da Constitución. El chama, nese escrito, el chama a Constitución lugar de encontro. Chamoume a atención porque di que lle gustaba simbolizar ese encontro cas verbas que pronunciou no ano 38 no Concello de Barcelona, que naquele entón era presidente da Segunda República Española, Manuel Azaña. Levan 2 anos xa de guerra civil no noso país, despois do levantamento militar reaccionario e faccioso de 18 de xullo do 36. En un momento dado do discurso, Manuel Azaña dixo o seguinte, dixo en castelán, me permitir que o lea literalmente. Cuando de nuevo a las generaciones futuras les hierva la sangre iracunda, que se acuerden del mensaje que los muertos envían desde la luz tranquila de las estrellas, que es el mensaje de la patria eterna, paz, piedad y perdón. E engade no seu escrito Gregorio Pérez Barba que se entende que é un mensaxe permanente, non dirixido naquel momento para os que estaban vivindo a guerra civil, senón precisamente para as xeracións futuras, para todos e todas nós, os que tamén para os que hoxe estamos aquí. Nos imos votar a favor desta moción. A mí no único que me gustaría, non fago a pregunta con ningún intención de polémica, sino con intención de calificar un punto moi concreto, porque aparte de descalificarnos nos plenos, tamén podemos aclarar cuestións. Non hai ningún problema, nin temos nada que dicir con respecto, nin nada que preguntar con respecto ao punto 1, con respecto ao punto 3 ou 4, nin tampouco a segunda parte do punto 2, pero o principio do punto 2 din a tal fin solicitar participar nos devanditos actos. Fai referencia, obviamente, aos actos organizados por as mesas conxuntas de Congreso e de Senado. Claro, a miña pregunta é, o plantexamento é
para os actos que organiza o Congreso e o Senado que se fagan aquí en Santiago, ou entenden que unha representación, ben sexa o alcalde, ben sexa o goberno, ben sexa unha comisión, ten que ir a Madrid a participar deste tal. Insisto, é unha pregunta que fago non con ánimo de polemizar. Nos imos votar a favor, con independencia da resposta que me dean para aclarar isto. Gracias. Marta. Sí, boa noite, compañeiras e compañeiros da corporación, boa noite, alcalde. Vou a facer unha intervención, se é posible, e vexo que me estendo, pois prefería que me descontaras da segunda intervención. Ben, cada efeméride ou cada aniversario da Constitución trae consigo unha solicitude e unha demanda similar. Neste caso, pois o grupo do Partido Popular trae ao pleno esta moción. É unha moción que trae unha demanda que, por unha parte, é a de entoar as loas dun texto presentado como insuperable garantía de convivencia, unidade e liberdade, e, por outra, a de adherirse e celebrar de maneira conxunta os actos conmemorativos dese futuro e inminente 40 aniversario no 2018 da Constitución. O certo é que case 4 décadas da súa aprobación esta imaxe sacralizada do texto de 1978 resulta, ao noso entender, un verdadeiro obstáculo para a profundización democrática. A Constitución foi filla tamén da presión na rúa, pero tamén do medo e dunha adhesión case forzosa ás condicións impostas polos sectores duros e moderados do réxime franquista. Tamén é importante e significativo resaltar que nesa Constitución aprobada ningunha muller formou parte da devandita comisión da redacción da Constitución, porque estaba formada solamente por 7 homes, feito que, por certo, contrasta coa que ocorrera na redacción da Constitución de 1931, onde estivera presente polo menos unha muller que foi Clara Campoamor, quen tivo un papel fundamental na inclusión de todos os dereitos relativos á igualdade de mulleres e homes na devandita Constitución. O certo é que a Constitución condicionou notablemente o desenvolvemento político posterior, non referíndonos a tal ou cual artigo específico, senón a interpretación dominante da mesma, as súas principais leis de desenvolvemento, as actuacións e omisións que alteraron o seu sentido ou a privaron de efecto. O sistema constitucional, en realidade e de maneira progresiva, converteuse en elemento de bloqueo para unha xenuína regeneración democrática. A meirande parte das élites políticas da transición sentíronse cómodas ou se acomodaron a unha democracia de representantes dominada polas cúpulas dos partidos máis grandes e claramente reticentes a abrir canles de participación cidadá. Aí están como proba, por exemplo, a escasa iniciativa para reformar unha legislación electoral de sesgo claramente mayoritario e non proporcional que distorsiona, como ben saben, a vontade cidadá. Aí está a reducida cabida das iniciativas legislativas populares ou mesmamente o referéndum. Aí está a negación do dereito do voto ás persoas migrantes ou simplemente, máis recentemente, a dificultade para asumir en termos non criminalizadores o conflicto ou a disidencia política. Por outra parte, remitíndome ao inicio da moción do Partido Popular, se sinala as cifras de respaldo e apoio ao proxecto da Constitución. Cumpre sinalar, aquí tamén o fixo o compañeiro Rubén Cela, sen embargo, que a Constitución foi ratificada polo 88% dos votantes e das votantes, aínda que tamén hai que sinalar que hubo unha abstención do 33% do censo electoral. E se nos remitimos, por exemplo, o caso de Euskadi, a Constitución foi ratificada tan só polo 69% dos e das votantes, pero a abstención foi dun 55% do censo electoral, o cal indicaba claramente que os pactos que se acordaron non eran apoiados por unha importante maioría social, por exemplo, do País Vasco. E se collemos perspectiva e fixamos a mirada no presente, temos que saber que alrededor do 64% da poboación española que ten actualmente dereito a voto non pudo participar no referendo constitucional que amparou ao mesmo tempo a monarquía. Ou, noutras palabras, hoxe menos do 40% dos cidadáns e cidadánas do Estado español puideron participar na consulta que validou a Constitución e que leva en vigor dende 1978. A formulación dese referendo só permitiu votar a favor ou en contra da Constitución e a súa aceptación, como ben saben, iba ligada á aprobación da Coroa. No Estado español, perto de 34,5 millóns de persoas con dereito a voto,
hai en este momento. E deses 34 millóns e medio, algo máis de 22 millóns de persoas non puideron votar no referendo constitucional, porque eran menores de idade en 1978. Lembrade que a maioría de idade para votar eran 21 anos. Estes máis de 22 millóns de votantes que non puideron decidir entón sobre o modelo de Estado supoñen actualmente o 64% do censo electoral. Por outra banda, o referendo de 1978 nen sequera incluía unha pregunta explícita sobre o modelo do Estado, senón únicamente permitiu votar a favor ou en contra da proposta elaborada polos coñecidos como pais homes da Constitución. O groso das persoas que actualmente poden votar e non puideron pronunciarse nas urnas sobre monarquía ou república atópase na franxa de idade entre 35 e 44 anos. Son case 7 millóns de votantes. Non esquezamos tampouco que o Pacto Constitucional deixou fora as forzas e correntes políticas ilegalizadas polo goberno de Suárez, estou me referindo ás forzas nacionalistas galegas daquel momento que quedaron excluídos. Polo tanto, dende o noso punto de vista, non foi un pacto inclusivo e de ruptura clara co pasado franquista. As forzas do réxime e dos poderes do Estado teñen provocado unha deriva constitucional de limitar a flexibilidade que poidera ofrecer a Constitución para dar cabida a todas as sensibilidades democráticas que hai na nosa sociedade. Tes que ir pechando, Marta. Vale, ao tempo que se aplica con asilidade, como lembran o artigo 135 para priorizar o pago da débeda sobre o gasto social. Tamén outras flexibilidades constitucionais que son visibles, a recentralización intensa negándoselle ás comunidades autónomas poder ditar normas, ou lembrarlle ao Partido Popular que o matrimonio gay para o PP era anticonstitucional. Esa sensación de bloqueo é extensible tamén ao ámbito social e así os dereitos sociais recibiron na Constitución un recoñecemento debilitado e o seu desenvolvemento acabou supeditado a criterios de estabilización. Hai moitos máis argumentos que non me dá tempo por este novo regulamento que agradecemos todas e todas, pero sumando os que quedan aquí escritos máis os que pronunciamos, o Grupo de Goberno de Compostela Aberta por todo isto vai a votar en contra e non apoia a proposta a moción do Partido Popular. Grazas. Marta, quedaches en segunda quenda. Alejandro. Gracias, señor alcalde. La verdad es que no voy a poder seguir haciendo uso del espíritu de la transición. Necesitaría, bastante más tiempo para desmontar algunas de las falacias argumentativas que ha expuesto la portavoz de Compostela Aberta del BNG, ¿no? Es curioso que rechacen ustedes un proceso constitucional y una constitución que es un modelo para el mundo, pero ustedes prefieren vivir en otro submundo político. Es curioso que conmemoren, por ejemplo, la Constitución de la Segunda República y no la Constitución española del 78. ¿Cree usted de verdad que el principio de autonomía era mayor en la Segunda República? No me haga reír. ¿Cree usted de verdad que las garantías para las libertades individuales eran mayor en la Segunda República? No me haga reír. ¿Cree usted que el respeto hacia las mujeres fue mayor en el proceso constituyente de la Segunda República? No me haga llorar. En el proceso constituyente de la Segunda República, buena parte de la izquierda se negó al voto de las mujeres. No lo olvide, nosotros no lo olvidamos. ¿Qué es lo que no les gusta de la Constitución? ¿No les gusta la solidaridad financiera entre comunidades autónomas? ¿No les gusta que la Constitución española garantice que esa casta política nacionalista tenga que responder ante los juzgados como cualquier hijo de vecino que se salta la ley? ¿O no les gusta que la Constitución española garantice el derecho a la propiedad frente a las ocupaciones? Nosotros no hemos venido hoy aquí a sacralizar la Constitución, hemos venido simplemente a proponer, una visita histórica a la misma, ¿no? Simplemente eso. Por citar una de las falacias que usted dice es que no han participado generaciones de españoles. Es cierto, ese es un problema que apuntó en su día Jefferson, pero oiga, es que para eso está el artículo 168 y 169 de la Constitución, para dar salida a aquellos que no pudieron participar y que hoy no estuvieran de acuerdo con la misma, pero hay que recabar la legitimidad necesaria. Pero permítame concluir con un viejo debate y con una brincadeira dedicada cariñosamente al alcalde, ¿no? Se planteó en su momento un debate, reforma o ruptura, se decía, ¿hubo reforma o hubo ruptura? Es evidente desde la perspectiva de 40 años que han transcurrido que lo que ha habido es una ruptura absoluta. Pero es cierto que quizás quede algún resabio franquista, fíjese, como mera anécdota. Yo creo que un resabio franquista puede ser que un alcalde en la legislación española, según el artículo 124 de la Ley de Bases, conserve la condición de excelencia, porque así lo dice la ley, dice el alcalde tiene el tratamiento de excelencia. Y un resabio puede ser que un alcalde en los plenos sistemáticamente haga uso de un turno privilegiado de cierre. Yo no sé si hoy su excelencia va a hacer uso del turno privilegiado de cierre, pero quiero decirle que la Constitución le ampara.
Gracias, Alejandro. Rubén. Sí, é unha pena ter pouco tempo, pero claro, é unha ruptura subgéneris, non? Porque mira que ruptura é que un ministro da ditadura puido ser presidente dunha parte importante do Estado durante tantas décadas, non? Eu creo que foi unha transición e eu creo que o que necesitamos agora precisamente non é unha segunda transición, sino que é precisamente unha primeira ruptura democrática, non? Decía o señor Brunete que non gusta a Constitución. Mire, a mí non me gusta ter rei, porque non creo que nunha sociedade moderna e avanzada o xefe de Estado teña que ser unha persoa non votada polo povo. Non o creo, non o creo. Non me gusta que non se recoñeza o carácter plurinacional do Estado español, non me gusta que a resposta a esas demandas sexa exclusivamente un dos artigos desa Constitución, o 155. É curiosísimo, mire, non haberá ninguén, podemos facer a proba, baixar agora ao bar, coller un taxi, ir cortar o pelo ou ir facer a compra, non hai ninguén que non saiba e non che pode facer case unha tesis doctoral do que é o artigo 155. Verdad? Como me gustaría a min que a xente subera que di o artigo 35, o que fala do dereito ao traballo, ou do artigo 47, o que fala do dereito á vivenda, ou do artigo 40, do que fala do pleno emprego e da distribución da renda, verdad? Se a Constitución ten partes boas, o problema é que as boas son as que non se aplican, non? Dito iso, bueno, eu o que creo é que 40 anos despois, nunha situación política, económica, social, e tamén, o digo, militar diferente a que había hai 40 anos, pois era o momento de poder dar un debate a serio sobre o modelo territorial do Estado español e sobre a vixencia e o modo no que se fixo esa norma, non? Eu, desde logo, son dos que penso que os textos e as leis teñen que estar ao servicio das persoas e non as persoas ao servicio das leis. E nese sentido, xa me gustaría a min que a Constitución española fora tan facilmente modificable como decía o señor Brunete, sin contar co apoio e a maioría, claro, sin contar co apoio e coa maioría dun Estado que nega precisamente a diferencia e a existencia de diferentes suxeitos políticos dentro do mesmo, porque eso, desde logo, para min dificulta moito atopar unha saída a algúns dos grandes problemas e algúns dos grandes retos que debería ter o Estado español a futuro. Paco. Vou tentar de ser breve. Obviamente o debate claramente supéranos, ou ao menos supérame a mí, pero sí que me gustaría lembrar unha cousa, é dicir, a Constitución pola que nos regimos hoxe non é exactamente a Constitución do 78. Se ten modificado primeiro co desenvolvemento normativo e segundo modificando vía interpretación do Tribunal Constitucional. E ademais existe a vía de reforma constitucional e se pode facer. O Partido Socialista claramente está nese camiño, está tentando non somente de favorecer, sino de promover precisamente ese debate. Porque claro, que si é certo unha cousa, pero iso acontece con todas as constitucións do mundo. A Constitución dos Estados Unidos de América, evidentemente, dos que a aprobaron no seu momento non queda vivo ninguén, simplemente por un puro elemento de bioloxía, de proceso biolóxico. Por lo tanto, os corpos legais o que si teñen nun Estado democrático é a posibilidade de poder reformarse e de poder adaptarse aos novos tempos. A Constitución norteamericana, que a que viven os norteamericanos, non é a que aprobaron no seu momento en Virxinia, porque ten sido, obviamente, desenvolta e ten sido interpretada, neste caso, pola Corte Suprema. Por lo tanto, existen as canles, o que hai que poñerse a traballar para poder aproveitar esas canles. Moitas grazas. Pasamos a votar, señor secretario. Votos a favor da moción do Partido Popular para a celebración do 40 aniversario da Constitución Española. Votos a favor? PSOE, PP. Votos en contra? Compostela Aberta, BNG. Abstencións 0. A moción quedaría aprobada. Así é. Pasamos a seguinte moción, que tamén é do Partido Popular, para resolver os desequilibrios retributivos entre os diferentes corpos e forzas de seguridade do Estado. Pepa. Grazas, alcalde. Boas tardes, compañeiros. No pleno do pasado mes de outubro, este grupo presentou unha iniciativa solicitando o apoio aos corpos e forzas de seguridade do Estado polos acontecementos que se estaban a registrar na comunidade catalá. Aquela moción foi rexeitada tras un empate na votación polo voto de calidade do señor alcalde. Non obstante, no debate dela,
houbo varias coincidencias entre os grupos desta corporación acerca da existencia das importantes diferencias salariais entre estes colectivos nos distintos territorios do Estado e a lógica de avanzar cara a unha equiparación. Pese a desenvolver o mesmo traballo, a Policía Nacional e a Garda Civil seguen a manter desde hai moitos anos unhas percepcións salariais manifestamente inferiores que outros corpos de seguridade equiparables. Esta situación fixo que estes dous corpos se movilizaran para lograr unha xusta aplicación do axioma a igual funcións, igual salario. Vou tratar de condensar en dous aspectos básicos a iniciativa que agora presentamos. En primeiro lugar, hai un consenso maioritario especialmente intenso nestes últimos tempos ao redor do papel fundamental que desempeñan os corpos e forzas de seguridade do Estado como garantes do cumprimento das leis e dos dereitos e liberdades da cidadanía. Contrariamente ao que algúns pretenden facer creer, ao longo do período de convivencia en paz e o arraigo do sistema democrático do que gozamos no Estado e no conxunto das comunidades autónomas ten moito que ver co labor dos asentes que velan e defenden o cumprimento das normas conforme os dictados da lei e da xusticia. En segundo lugar, ese labor fundamental recoñecido polo conxunto da sociedade non está a ser recollido nun trato xusto nas súas retribucións económicas, dadas as notables diferenzas salariais entre os corpos e forzas de seguridade do Estado e outros colectivos afíns. É un caso lacerante de discriminación salarial no sector público que quebra o principio de xustiza equitativa en materia de salarios. É unha demanda que ven de lonxe. Hai 2 décadas e media que a Policía e a Garda Civil veñen reclamando da Administración do Estado unha equiparación cos asentes doutros corpos. A toda agora, nada se ten concretado a este respecto. Aínda que o Ministerio do Interior está a dar mostras dunha maior sensibilidade co problema e que tamén foron presentadas iniciativas tanto no Congreso como no Senado en relación con este asunto, a fenda salarial que existe precisa dun impulso maior para aproximar as diferenzas. Por este motivo, para facer visible a coincidencia do recoñecemento público cunha maior consideración na súa consignación retributiva, propoñemos a este pleno este acordo que, sumado a outros moitos que se están a adoptar noutras instancias, tanto municipais, autonómicas como estatais, axude a superar esta injusta situación e dar así resposta por fin a unha reiterada demanda. Polo tanto, propoñemos nesta moción a adopción do acordo que figura no texto presentado e que todos os grupos o coñecen. Confiamos na sensibilidade e apoio de todos estes grupos a esta prolongada e xusta demanda laboral e de xustiza. Gracias, Moitas Pepa. gracias. A ti, Goretti. Sí, como acaba de recoñecer agora o portavoz do Partido Popular, esta é unha reivindicación salarial moi antiga. Tan antiga é que o PP tivo ocasión con maioría absoluta no Estado ou no goberno galego de por as retribucións que quixera para estes corpos. A verdade é que é extraño, non? É unha reivindicación salarial que, claro, non chega nun momento casual. E, de feito, tanto agora na exposición que se fixo como moito máis aínda na moción que se nos dá por escrito, a metade da exposición de motivos é para falar do conflito en Cataluña, da vulneración da legalidade, do acoso aos corpos policiais e da identificación da sociedade, non, cos corpos de seguranza. Como xa foi dito, xa foi explicado tamén no pleno pasado, desde logo o Bloque Nacionalista Galego non está de acordo nesta visión, nestas cuestións que aparecen aquí a respecto da vulneración da legalidade, quen están vulnerando a legalidade, quen está impedindo, neste caso, o exercicio de autodeterminación en Cataluña, desde logo esa admiración de algunhas escenas absolutamente vergoñentas contra unha sociedade pacífica por completo que o único que quere é votar, e justamente isto é o que nos extraña, que nestes momentos se nos veña cunha retribución, cun discurso que agora de repente é injusto isto, non era injusto, pois hai anos en que se
se podía facer. Entón, non entendemos, pensamos que hai bastante de oportunismo político nesta presentación, un intento de presentar unha reivindicación que ten que ver realmente con outro tipo de cuestións. De calquera maneira, para alén destas dúas cuestións, hai algúns outros elementos que eu tamén quixera poñer en riba da mesa. Na moción hai unha falta de consideración evidente sobre as especificidades territoriais en materia de seguranza. Realmente nós o que deberíamos de pensar é que necesitamos nós para unha planificación global, sobre todo que ten que ver con seguranza. Que importante sería, no caso galego, ter transferidas cuestións que teñen que ver todo de maneira con cuestións de emerxencias, de seguranza, ter transferidas competencias en salvamento marítimo, que evitaría accidentes. A situación estratégica de Galicia é o tema dos kilómetros de costa, os naufraxios, a rede de estradas peculiar e a altísima accidentalidade que temos, cal é a nosa maneira de habitar o territorio, como aínda non temos ese mando único a nivel galego para coordinar todos os operativos que teñan que ver cos incendios, co remate de privatizacións, son todos elementos que habería que ter en conta. Por tanto, recoñecendo, por suposto, como é lóxico, que ten que haber salarios dignos para o conxunto do funcionariado, para todas as persoas que son servidoras públicas, para todo, por tanto, estes corpos, o lóxico sería presentar unha planificación xeral de que modelo defendemos, que modelo queremos, que funcións queremos que se realicen, como queremos que se especialicen os diferentes corpos, en que podíamos investir moito, pois na formación constante en violencia de xénero, onde faltan aínda moitísimos recursos. Entón, se falamos de todo isto, falemos en xeral de facer unha planificación global, realizando un informe a fondo que avalíe as súas funcións e as súas posibilidades. Desde logo, isto non é que sexa que o é moito máis urxente que a igualdade retributiva, pero polo menos, cando menos, as dúas cuestións deberían ir en paralelo, non abordar unha sen a outra. Así que, por tanto, xa para rematar, por entender que da exposición de motivos non se deducen as peticións de acordo, unha exposición centrada xustamente en falar do conflito catalán e da conflitividade que está vendo ali nestes momentos. Aproveítase para facer consideracións ideolóxicas contrarias ao lexítimo dereito do pobo catalán. Por xulgar tamén que é preciso posuir unha planificación integral dos corpos de seguranza, definir os modelos que se baseen nas especificidades territoriais das distintas nacións que conforman o Estado e analizar funcións prioritarias para realizar cales son as que queremos, cales queremos priorizar, cales pensamos que son máis urxentes neste momento actual. Nós non imos apoiar esta moción. Paco. Gracias, señor alcalde. Paco, perdón, hai que encender o Rafa. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois o certo é que teño que decir que, primeiro, eu teño un mal hábito que eu fíxome fundamentalmente no que se aproba ou non se aproba, que é o texto dos acordos. A verdade é que a exposición de motivos, lamento para todo o esforzo que facemos todos, pero non lle presto demasiada atención. Impórtame o que imos aprobar ou non. E a verdade é que cando leín esta moción, pois a verdade é que sentín satisfacción. E o digo sen ningún tipo de retranca. Se ten satisfacción, primeiro, polo criterio que empregan, que é un criterio de converxencia salarial entre administracións. E segundo, unha satisfacción porque precisamente era o Partido Popular que no presentaba, o Grupo Municipal do Partido Popular. E o digo polo seguinte, porque ao longo de todos os gobernos do Partido Popular na Xunta de Galicia, primeiro presididos por Manuel Fragueira Ibarne e despois presididos por Núñez Feijóo, pois o certo é que na mesa sectorial de Sanidade, todos os representantes dos traballadores sempre plantexaron este criterio de converxencia precisamente para o persoal, tanto sanitario como non sanitario, que traballa nos Sergas. Polo tanto, cando eu vexo isto, a verdade é que teño unha gran satisfacción porque cando o mes que ven presentemos unha moción para a converxencia do que sempre se pediu por parte dos representantes dos traballadores na mesa sectorial de Sanidade, pois teremos a satisfacción de que o Grupo Municipal do Partido Popular, por coherencia co criterio, vai votar a favor, e polo tanto nos pensamos que isto é importante. Isto é importante. O segundo que quero dicir, xa fixándome tamén no texto do acordo, é que, bueno, non vou falar para nada de cifras, existe un informe que se pode atopar en internet, elaborado polo conxunto dos diferentes representantes dos traballadores, grupos, sindicatos, que a verdade é que é excelente, un traballo moi ben feito, ademais moi didáctico, e que expón perfectamente cal é a situación, efectivamente, pois de desequilibrio retributivo que se atopan eles. Nos imos votar a favor desta moción. O que pase que sí que gustaríame preguntar, insisto, o pregunto sen ningún ánimo
polemizar, senón precisamente para clarificar. Claro, cando se fala de equiparación salarial entre as distintas comunidades, de cal estamos falando? De equiparidade por paridade de compra? Porque, claro, cobrar o mesmo un policía, un funcionario, un sanitario, quen se quera, en Extremadura que en Madrid, claramente o nivel de vida de Madrid e o coste da vida en Madrid é máis alto que en Extremadura, polo tanto de Extremadura estaría cobrando máis. Punto 1. E punto 2, claro, cando se fala de equiparación e se di que ademais vai ser progresivamente, a pregunta é, o que se pretende é que vaya subindo o salario, neste caso dos corpos de forzas de seguridade do Estado, Policía Nacional e Garda Civil, máis rápido que o resto dos corpos, ou que se está plantexando é que o resto dos corpos teñan unha conxelación salarial ata que se chegue a equiparación. Porque, claro, isto tamén é importante, porque, claro, se o que vamos a aprobar é dicirlle aos policías daqui, municipais, que non se lle vai subir o soldo ata que exista equiparación, é unha cousa que votar que non, que vai poder seguir habiendo subidas tamén aquí para os policías municipais do Concello. Moitas grazas. Rafael. Bueno, o Grupo Municipal de Compostela Aberta vaise abster. Agora vou intentar explicar os diferentes motivos desta abstención. En asunto laboral sempre defendimos que a igual traballo, igual salario, de aí que vayamos facilitar que esta emenda salga pois adiante, xa que é unha reivindicación que, como ben salían incluso na anterior vez, non, que pois no que un sindicato policial pois vai presentar unha emenda para blanquear o que pasou o día 1 de Cataluña en vez de mobilizarse para o que é lexítimo, que é que defendan pois as súas condicións laborais. Tamén damos a benvida a que o Grupo Popular pois empece a reivindicar non as condicións laborales da clase traballadora, non, e que pouco despois aplica naqueles sitios onde pode facelo, non. Nesta época pois era unha magnífica oportunidade para reivindicar a eliminación da brecha salarial entre homes e mulleres, aumentando a capacidade de inspección sobre as condicións de traballo, a homologación tamén do persoal dos servicios sanitarios, igualar os salarios dos servicios de bombeiros, que ademais no caso galego están por debaixo da meirande parte do Estado, por non mencionar pois en materia de pensións, etc., onde se producen pois unhas tremendas discriminacións salariais, non, que sería a ben homologar, non? Nós sempre defendimos un corpo de policial galego, entre outras cousas porque é que mellor coñece o terreno e que non lle quepa nin a máis mínima dúbida ao Partido Popular que se xestionamos os nosos corpos policiales, os galegos sabremos recompensar económicamente, salarialmente a nosa policía e non facer o que fai o Estado español coa súa, que é telos nunha situación de explotación laboral, por non falar nas condicións na que teñen a Guardia Civil, pero para eles o fundamental é a unidade e non os seus dereitos laborales. De aí que a nosa abstención sexa para favorecer unha reivindicación xusta de igual salario, igual traballo, igual salario, mais a exposición de motivos é totalmente oportunista e pretende blanquear unha das maiores aberracións democráticas que foi o que aconteceu 1 de outubro en Cataluña. Mais nada. Segunda quenda, Pepa. Sí, simplemente decir que non é a miña intención facer aquí, ou a nosa intención facer unha planificación xeral sobre os modelos dos corpos de seguridade do Estado. En segundo lugar, decir que nós vimos plantexar esta cuestión para facer un pouco máis de forza cas mocións distintas iniciativas que están a levarse no resto do Estado, e por eso creemos que é de xusticia que poñer o noso grano de arena. Segundo, con respecto ao PSOE, agradecerlle o seu apoio e significar simplemente que con respecto ás retribucións, hai que decir que a maior parte das retribucións do conxunto dos corpos e forzas de seguridade do Estado, incluídos os Mossos, a Erchancha, a Policía Autonómica de Galicia, proveñen casi todos os números do Ministerio do Interior,
completando os seus salarios cunha chega extra por cada goberno autonómico. As diferenzas da Policía e da Garda Civil tamén son moi notables cos policías locais. Polo tanto, nos vimos aquí a pedir o apoio a un principio universal de dereito laboral e social dos traballadores, que é igual traballo, igual salario. Non podemos loitar pola súa aplicación con carácter particular, temos que loitar con carácter xeral e temos que empezar tamén por procurar garantilo en primeiro lugar no sector público. Hoxe toca, ou polo menos a nós nos pareceu importante presentar este apoio para a homologación salarial dos corpos e forzas de seguridade do Estado, sin discriminar e sin deixar de lado a todos os demais. Simplemente agradecer o apoio, creemos que debemos impulsar esta igualdad e esta reivindicación de fai moito tempo e de xustiza. Moitas gracias. Gracias, Pepa. Oreti. Sí, é simplemente porque eu creo que hai que distinguir as cuestións, non? Unha cuestión é a reivindicación salarial e outra cuestión é deixar claro de en que momento acontecen as cousas e por qué. Daquela, claro, podemos non facer exposición de motivos nunca, simplemente ler acordos. As exposicións de motivos xustifican as causas de por qué e contextualizana. Claro, insisto, eu quero dicilo por segunda vez, en que tanto PP como PSOE tiveron ocasión nos goberno do Estado de poñer estas retribucións de maneira igualitaria. O PP tivo ocasión no goberno galego porque tivo anos de maiorías suficientes para tamén crear un corpo específico e darlle esa categoría que aquí se reivindica, o que parece, o que insisto, que non é nada casual que nestes momentos se faga esta reivindicación. E cando, ademais, está, isto é unha cuestión que se está debatendo no Estado, no Congreso, no Senado, e xa hai, digamos, un acordo a este respecto. Aquí a cuestión é que se está metendo outro debate de fondo, entón, se se quer ir ao debate de fondo, vayamos ao debate de que funcións, que distintos corpos, que é o que máis necesitas e onde necesitamos máis dentro das distintas funcións que fan os corpos e forzas de seguridade do Estado, porque ese sí que sería un debate importante e onde estou segura de que por moito que aquí pareza que hai desde logo acordo a respecto de algunhas cuestións, estou segura de que non serían os mesmos se decimos eses corpos e forzas de seguridade do Estado que necesidades ten a sociedade actual, cales son as funcións que prioritariamente deben desenvolver, e seguramente que ese sería un debate bastante máis interesante e que desde logo está entrelazado de maneira directa co que aquí se quere dar, pensando, parecendo ou querendo simular que é única e exclusivamente unha cuestión de igual salario. Se iso fose así, insisto, iso podía estar feito hai moitísimo tempo. O resto parece un pouco oportunismo. Non, brevemente, simplemente comentarlle a Goretti pola súa intervención que eu obviamente leo as exposicións de motivos de todas aquelas mocións e proposicións que me toca intervir. O que pasa é que tamén lle podo decir que de algunhas delas, se as tiver en conta, mudaría o sentido do noso voto. Por lo tanto, nos limitamos ao texto. E despois, xa que decidín facer uso do segundo turno, decir que os traballadores e traballadoras do Sergas van estar encantados deste cambio de actitude de a igual traballo, igual salario. Moitas grazas. Votos a favor da moción do Partido Popular para resolver os desequilibrios retributivos entre os diferentes corpos e forzas de seguridade do Estado. Votos a favor. Partido Popular, PSOE. Votos en contra. BNG. Abstencións. Compostela Aberta. Queda aprobada a moción. Pasaríamos á seguinte moción presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta para solicitar a retirada do proxecto de reforma da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Concha. Bueno, moi boa tarde. Bueno, quería agradecer as palabras e a presenza aínda agora de Xosé Dios, Manuel Martín, Flora Miranda e Isabel Varela, pero tamén de todas as persoas que participan e dinamizan cada día a plataforma Só Sanidade Pública para reivindicar e defender sen descanso o patrimonio común
máis importante que temos, que é a saúde pública en Galiza. O Grupo Municipal de Compostela Aberta só lles facilitou a súa participación e ter voz neste pleno presentando unha moción como Compostela Aberta para que este pleno se posicione sobre a retirada do proxecto de reforma da Lei Galega de Saúde do ano 2008 que fixeron outros dúcias de concellos, todos os da provincia de Lugo, e que aprobaron en algúns como Monforte, Vilagarcía, Burela ou O Barco, por citar algúns. Bueno, os motivos fundamentais que aquí aducimos, aunque habería moitos máis para solicitar a retirada desta reforma da Lei Galega de Saúde de 2008, son a participación, a exclusión da atención privada e a privatización. En canto á participación, as asociacións de pacientes, as organizacións sociais e cívicas reivindican a súa participación, ter información, ter voz no deseño e control dun servizo público fundamental para garantir dereitos básicos como o dereito de saúde pública ou sanidade pública. A Lei de 2008 así o preveía e creaba o Consello de Saúde de Galiza ou os consellos de área. Nunca foron creados. En Compostela nunca se creou e agora este anteproxecto xa os elimina, a pesar de que o reivindicou sempre só a sanidade pública ou a pesar de que eu, dende que son concelleira, nas 3 ocasións que me reunín con diferentes xerencias do CHUS, lle solicitei que crearan o Consello de Área de Compostela. En cuanto ao punto trascendente da exclusión e marxinación da atención primaria na planificación sanitaria, na moción que tuvemos sobre o Centro de Saúde de Conxo, decíamos que a promoción e protección da saúde que recae nos centros e na atención primaria é fundamental, e é máis rendible en termos de saúde sen duda, pero tamén económicamente para a protección da saúde e a prevención de maiores gastos e maiores penosidades para as persoas. É, sin duda, tamén a atención de primaria máis próxima, a máis apegada ás persoas e tamén aos concellos, está nos nosos barrios, está en cada un dos concellos, ao pé dos servizos sociais comunitarios, ao pé dos servizos educativos. As EOSIS, as estruturas de organización de xestión integrada, xa reduciron o orzamento para a atención primaria, xa reduciron a capacidade e a autonomía na xestión da atención sanitaria, reduciron persoal e recursos en definitiva que ten reflexo en que cada vez os cupos sean máis altos, non menos de 40, 50 persoas de atención diaria, cada vez menos tempo para a atención, 5 minutos, 10 minutos mínimos para atender problemas de saúde. Isto agravarase, sin duda, ca supresión das áreas comarcais sanitarias, a Mariña, Monforte, o Salnés ou o Barco de Valdeorras que coñezo ben, e creación de macrodistritos. Terá como consecuencia que xa sufrimos agora desplazamentos gravosos para persoas enfermas. E sei ben do que falo, do Barco de Valdeorras, cando alguén ten que recibir un tratamento de quimio ou de radioterapia, ten que ir a Ourense, 120 km. Durante meses non funcionou a incubadora, nin o servizo de pediatría e risco, e íbanse a parir a Ourense, como cando nacín eu, por exemplo. Bueno, o mismo relatan en Monforte que non haxa un accidente gravoso cardiovascular que haxa que atender, porque o desplazamento ten que ser moi lonxe. E, finalmente, alúdese á privatización. Este anteproxecto normativiza o traspase de responsabilidades e recursos do sistema público ao privado, como recollen informes sucesivos do Consello de Contas sobre a Axencia Galega de Coñecemento, ou como denunciaron xefes de servizo de hospitais públicos que foron cesados dende 2009 e que nestes últimos días o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia anulou o seu cese e restituíos na súa xefatura naquel momento. Refírome, por exemplo, un exemplo, á xefatura de cirurxía torácica do CHUAF, que foi xustamente destituído pola xerencia por denunciar o trasvase de pacientes de pública a privada. Creo que os concellos temos que tomar posición, os grupos que representamos aos veciños e veciñas nos concellos temos que tomar posición ante este proxecto de lei e por iso o trasladamos a este pleno da corporación e para que se debata e se tome acordo. Gracias, Concha. Para ti.
Si, quero saudar tamén ao representante de SOS Sanidade Pública, Xosé Dios, pola súa exposición. Eu anuncio xa que o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta moción. Coincidimos coa necesidade da retirada deste anteproxecto, porque realmente é a culminación de toda unha serie de cuestións onde desde a política sanitaria que está levando a cabo o Partido Popular, o único que está facendo é privatizar e desmantelar a sanidade pública. Realmente estamos nun momento de máxima emerxencia, de recortes continuos, xa o falamos moitas veces tamén neste pleno, na reducción de orzamentos, eliminación de profesionais, reducción de camas, privatizacións, repagamentos, copagamentos, realmente un problema gravísimo, e a este problema vense a acrecentar nestes momentos esta proposta de modificación da Lei de Saúde de Galiza do ano 2008, que é realmente un retroceso tanto no fondo como nas formas. E as formas, os procedementos tamén son política, tamén son importantes. Nesas formas, eu quero salientar unha cuestión, non o feito de facer esta proposta con nocturnidade e aleivosía, non en pleno mes de agosto, con opacidade, sen diálogo, nin participación, cun prazo para a presentación de alegacións moi reducido. E en canto ao fondo, pois claro, querer pasar por unha modificación menor, pensando, pois é unha cuestión de terminoloxía, cámbiase isto por isto, pero non ten maior importancia cando que se está asestando xa un golpe realmente moi importante á sanidade pública. O que se fai é afastar a prestación sanitaria da xente, facer que justamente estea máis lonxe con esa supresión a que se acaba de referir tamén agora Concha Fernández, con esa supresión de 4 das actuais áreas sanitarias, supoñendo ademais unha involución democrática, deixando que cuestións moi trascendentes que se poidan aprobar por decreto por parte unilateral da Xunta, pola reducción drástica da participación cidadá ou eliminar os consellos de saúde de área. Realmente, para todas estas áreas sanitarias onde se suprimen, o que vai haber é menos sanidade pública, peor calidade, menor accesibilidade, por tanto, en definitiva, o que vai haber agora neste caso é todo o contrario do que debería ser, esa revitalización necesaria dos consellos de saúde, de facer posible a participación. Así que, sen máis, xa para rematar, esta modificación vai na dirección contraria a que o BNG defende e a que eu creo os usuarios e usuarias da sanidade precisamos. Unha dirección contraria a un modelo sanitario de calidade, próximo, comunitario, participativo e que vai orientado á prevención. Así que, por todas estas cuestións, polas cuestións que xa sabemos que levamos tempo padecendo, onde se deriven os cartos que deberían ir para a sanidade pública á privada, e esta modificación de carácter ideolóxico claramente, na mesma liña a que nos leva feitos o Partido Popular durante os últimos 7 anos, pois evidentemente imos votar a favor desta proposta e esperamos que sexa aprobada polo conxunto da corporación. Muchas gracias, Goretti. Gracias, señor alcalde. Pois igualmente saudar e agradecer a presenza e a paciencia dos representantes de SOS Sanidade Pública, personalizados neste caso en José Dios. Benvido, José. Bueno, nos imos votar a favor, ou comezar xa polo final, nos imos votar a favor porque coincidimos ademais plenamente. Xa comentou Goretti, primeiro unha cuestión de forma, non somente que eran solamente 15 días de alegación, se que ademais efectivamente foron nas 2 semanas con menos actividade social, profesional e de cidadanía como son precisamente a primeira quincena de agosto. Cuestións de fondo. Bueno, hai unha cuestión de fondo que eu penso que é importante, aínda que tamén é deudora, a lei de 2008, que é unha cuestión que podería parecer simplemente terminolóxica. É dicir, se sigue falando de áreas sanitarias, o que di a lei básica, porque neso a Lei Xeral de Sanidade, nese artigo da lei básica, é que teñen que ser áreas de saúde por un motivo. Porque o artigo 6 o que di claramente é que as actuacións das administracións públicas en saúde van ser promoción da saúde, prevención da enfermedade, asistencia sanitaria, rehabilitación e reinserción social dos enfermos. Claro, cando falamos de asistencia, de área sanitaria, estamos referindo soamente ao que é asistencia sanitaria e non ao conxunto. Este sí que é unha oportunidade para mellorar iso. O que fai referencia ás atribucións de funcións a acción directa da Xunta de Galicia vía decreto,
pois a verdade é que sorprende nese sentido, non? Gobernar a golpe de decreto e particularmente, efectivamente, afecta a participación cos consellos de saúde, que antes incluía os representantes das administracións locais, os representantes de traballadores, a rede social, a economía das áreas sanitarias, e a partir de agora, pois, entre outras cousas, retíranse referencias explícitas para poder obter e solicitar información relevante, como pode ser, pois, cuestións para facer propostas que podan afectar e que podan influir nas decisións estratégicas que afectan as comarcas. Evidentemente, a reducción ou ampliación, neste caso das áreas sanitarias, o que fai de alguna maneira pois é dar un pulo o que foi as EOXIS, as xerencias xerais, que, por certo, a mí gustaríame lembrar que xa en xuño de 2015 tanto o Consello Xeral de Colexios Médicos como as Sociedades Científicas de Atención Primaria pois xa dixeron que supoñían un alexamento dos xestores con respecto á atención primaria e claramente unhas deseconomías de escala. Ademais, está publicado, existen evidencias, non? Unha das evidencias é a reducción do gasto en atención primaria, é dicir, cando dende o 2009 a atención nos hospitais ten unha diminución de recursos do 4,8, que é moitísimo polo volumen que representa, pero porcentualmente na atención primaria é máis do 16%, está claro. É dicir, cando a estrategia Atención Primaria 21, que foi o resultado dun consenso da Administración do Ministerio de Sanidade e de todas as comunidades autónomas, foi unánime para que a estas alturas tivéramos un 25% do orzamento en sanidade dedicado á atención primaria, neste momento, hoxe en día, a atención primaria en Galicia representa simplemente o 10%. E, por último, facer unha referencia no que atinxe o gasto en I+D+I e o tema da xencia de investigación. Estou absolutamente dicindo da Xunta de Galicia se está equivocando. Se está equivocando porque, por exemplo, Euskadi, o obxectivo da Unión Europea para investimento sobre o PIB o 2020 o 3%, Euskadi é a comunidade que está máis preto, un 2,06, entre outras cousas é porque, por exemplo, o dato do último ano crece o investimento da administración pública en investigación e desenvolvemento un 3,47, mentres que as das empresas é menor, un 2,07, e ao longo de todo este tempo o incremento precisamente dos gastos da administración pública en investimento de I+D+I supuso que as empresas caíron do 66% ao 54%, é dicir, neste momento o que cumpre precisamente é investir máis e incrementar precisamente o gasto de investimento en investigación pública. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. María. Grazas, alcalde. Bueno, moitas cousas, a pouco. Imos alá. En primeiro lugar, quería, xa que estábamos a falar antes, eu síntome na necesidade de que probablemente moitos dos que estamos aquí é gracias á Constitución e ao Sistema Público de Saúde. Así que un doble recoñecemento vai por diante. Por outro lado, quedeime máis tranquila en ver que isto é seu, porque é que non antes actuou como voceiro de Compostela Aberta e quedei así un pouco... Pero é como asina vostede, porque vou facer referencia e voume dirixir a vostede e quero saber se é... Non é que como falaba en nome do Concello e todo, ou se vai ser verdade a reflexión esa sobre a ubicuidade de Dios. Bueno, imos alá. Ben, Concha. O contido da moción promove de xeito interesado unha confusión que é preciso aclarar, alo menos algunhas cuestións xerais, non todas, por cuestión de tempo, que permiten contextualizar a motivación da modificación da Lei de Saúde. Está claro, pásame nesto como noutras moitísimas cousas. Probablemente vivimos en mundos distintos e eu falo non só porque estou no Grupo Municipal Popular, senón porque lín a reforma e evidentemente lemos cousas diferentes. Seguramente habrá matices e habrá erros, pero evidentemente son cousas distintas. Vemos cousas distintas. A articulación territorial da lei do 2008 está superada na actualidade. Pasaron 10 anos. Coa nova lei as áreas sanitarias serán 7, coincidindo co número das estruturas organizativas de xestión integrada. A área sanitaria consolida este modelo para facilitar o achegamento dos profesionais aos pacientes que, dende 2011 ata o primeiro semestre de 2017, evitou ni máis ni menos que 263.000 desprazamentos aos pacientes que foron atendidos en hospitais comarcais.
Créase o Distrito Sanitario como marco de referencia para a coordinación de atención primaria, hospitalaria e sociosanitaria e está ligado á existencia do hospital no seu ámbito xeográfico. Polo tanto, os 14 distritos son a nova figura legal que permitirá blindar por primeira vez por lei a existencia dos hospitais comarcais. Contarán cun peso específico dentro da área e da propia organización sanitaria da que carecían a todo de agora. A modificación legal non altera en absoluta a asignación de médico ou de hospital e isto permitirá ampliar a oferta de recursos asistenciais nestes hospitais. A atención máis próxima ao domicilio está na base desta reforma. Esta non afecta para nada a Santiago, a non ser porque se crearía o Distrito de Barbanza. En relación á transparencia e participación, o texto cumpriu coas garantías de transparencia e participación, comunicouse aos sindicatos o mesmo día que se publicaba no portal de transparencia e ampliouse o prazo para a presentación de suxestións. Eu estou segura de que nesa preocupación que mostra o Goberno de Santiago nesta moción, estou segura que presentaron nese período un escrito de alegacións do que xa lle solicito me de traslado, se non chega con esta solicitude verbal xa a farei por escrito. Terá vostede que dar lección sobre participación a través dos consellos de saúde, porque o que vostede preside está morrendo, e non de éxito, claro, porque estámoslo cancelando porque non somos capaces de montalo. Ben, a anterior redacción da Lei de Saúde fixo prácticamente imposible levar á práctica a participación social. De feito, en case 10 anos, efectivamente, non se reuniron ni unha soa vez. Pero eu non sei onde está que desaparecen estes consellos, porque se garante un a nivel autonómico, un por cada unha das áreas onde están representados os concellos, os sindicatos e as organizacións empresariais e, ademais, créase o Consello Asesor de Atención aos Pacientes. Por outra parte, non se altera en ningún caso o actual sistema de contratación temporal e non se introducen novidades nos sistemas de provisión de prazas. Vou aunar as dúas intervencións. E, finalmente, fai vostede unha referencia literal en relación á Axencia Galega do Coñecemento e afirma literalmente que foi creada para incorporar cargos de libre designación, para incorporar as súas amigas e amigos a controlar o sistema público. A mí pareceume tan obsceno, aparte de ignorante e atrevido, que nun primeiro momento decidín aplicar a máxima de non hai peor desprecio que non dar aprecio. Pero por outro lado digo, pero por que teño que calar? Que coño, non? Entón digo, e vostede que fala da libre designación? Que problema hai coa libre designación? A libre designación é a mesma que lle serviu a vostedes para nomear aos directores de área e ao director da asesoría xurídica. O meu máximo respeto a todos e a este último, ademais, a miña especial admiración. Vamos a ver, é un instrumento legal de nomeamento na administración pública. Cando o emprega o PP, chámase meter amigas e amigos. Pero cando o empregan vostedes, como se lle chama exactamente? Hermanamiento? Punto de encuentro? Tecendo rede de amigos? Que isto é obsceno. E, por outro lado, quere que vostede e eu falemos dos lazos e vínculos de unión profesional, vital e persoal que existen entre este goberno e numerosos beneficiarios de contratos municipais, ou sexa, públicos. Eu non o critico, digo que podemos falar desto, sin ningún problema. O mellor é que vostede pense que non se nota, ou que non se ve. Sí, é que se nota, é que se ve, é que se fala no concello, é que se fala na rúa, é que se fala nos bares, é que a veces, como en tantas cousas, o interesado é o último en enterarse, como nos cornos. E mire, non escriba estas cousas, de verdade. Eu entendo que estos son vestixios desa época de rebeldía na que non gobernaba, entón dabanlle noxo certas prácticas, a mí tamén, pero cando unhas practica e entra no xogo, xa non pode falar delas. Mais nada, grazas. Agotaches as dúas quendas, María? Sí. Moi ben. Segunda quenda, Concha. Bueno, aclarei como se presentara esta moción e tamén non é verdad. Non é verdad. Non é verdad. Bueno, Concha pasou 20 segundos, ti acabas de pasar 2 minutos e pico. Levo o control. Hombre. Sí, estou sendo flexible. Bueno, aclarado xa como se presentou a moción, vale? Porque a maneira que teñen de achegar a voz aquí á cidadanía, porque creo que no novo regulamento non se permitiu que calquera da fora poda presentar unha moción por si mesma, vale? Pero pode falar para min que estou aquí e tamén está quen defendeu a moción, sin máis. Ben, despois, respecto, sabemos o que plantexa perfectamente este proxecto de reforma de Lei de Saúde de Galicia de 2008, sabémolo perfectamente, sencillamente non nos gusta, non estamos de acordo, por eso presentamos esta moción e presentamos a
proposta de que se retire ese anteproxecto de lei. Sencillamente non o compartimos, non está ben repartido, ben planificado baixo o noso punto de vista e afectará gravemente a saúde das persoas. Por eso se presenta esta moción, no fondo. Respecto ao Consello Municipal de Saúde, hombre, cando tuveron morto foron ustedes, nos reactivámoslo, ten a convocatoria mañá no seu correo para o 28 de novembro, está falando por un mes de atraso. O da área de Santiago de Compostela, desde hai 10 anos, casi, desde 2008, non se constituiu. Yo tampouco o Consello de Saúde de Galiza. Non se constituiu. Agora xa o eliminan e así non teñen que dar conta de por que non se constituiu. Bueno, despois sobre a incorporación de cargos públicos baixo o sistema de libre designación. Obviamente preveio a lei de grandes cidades e nos incorporamos. Pero só lle vou decir non o que diga eu. Vale? Sentencias judiciais, refírome á última que conozco, do 28 de octubre de destitución do xefe de psiquiatría do CHOP. Tamén a destitución do xefe de digestivo do CHOP, o do xefe de neumoloxía do CHOP, sentencias que hai por seren destituídos de forma improcedente, vale? Improcedente para nomear libre designacións. Tamén lle podo recordar do xefe de cirurxía de digestivo do CHUS en Santiago de Compostela, por citar algúns dos últimos, vale? Iso é o que pasa cas libres designacións e quen ten que sentenciar cando non se fai inconvenientemente é o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Por eso vostedes van modificar a lei, para non ter que dar conta. Non ter que dar conta ao Tribunal. Goretti. Ben, sobre a cuestión da posibilidade de alegacións, eu creo que o feito de ser aprobado en agosto, nesa primeira quincena de agosto, creo que o di todo. A respecto da posibilidade de achegamento, con esta modificación o que se vai facer é que os hospitais comarcais e a atención primaria pasen a ser apéndices dos grandes hospitais. Así que aí, finalmente, os grandes hospitais van ser os que absorban a maior parte dos recursos, afastando os servizos sanitarios da poboación. A verdade é que a proximidade pérdese por completo. A respecto da participación, claro, se retiran coa modificación do artigo 23 da lei, retiran as funcións de asesoramento e consultiva nas avaliacións de resultados. Entón, claro, retiran ao Consello Galego de Saúde toda a posibilidade de control, eliminan, facendo un cambio onde, en vez de poñer que estes órganos desenvolverán funcións consultivas e de asesoramento na formulación de plans e obxectivos xerais no ámbito territorial, así como no seguimento e na avaliación dos resultados, suprimen a palabra avaliación para limitar calquera tipo de control sobre as actividades da Consellaría. Entón, entendemos que isto é absolutamente algo feito de costas a toda a comunidade dos servizos de saúde, feita de costas á sociedade e feita para conseguir, nestes casos, afondar na privatización. Sobre todo, para nós o que máis nos preocupa é ese afastamento dos doentes e das doentes. Por tanto, insistimos no noso voto a favor da retirada deste anteproxecto. Paco. Pois brevemente, simplemente tres puntualizacións. A primeira, eu non entendo como a creación duns distritos sanitarios que non contempla a Lei Xeral de Sanidade pois van defender moito mellor os hospitais de referencia comarcal que as áreas de saúde que sí que están contempladas na Lei Xeral de Sanidade. Iso non o entendo. Segundo, o que non falan aquí, que a creación desas grandes áreas que agora converten unha provincia entera nunha área é o desplazamento dos profesionais que ganaron nas oposicións, profesionais que por número elixiron un determinado hospital e que agora sin coñecer absolutamente ningún criterio van poder ser enviados a uns cantos kilómetros de distancia fora do que foi o seu hogar que xeraron precisamente, insisto, porque ganaron na oposición. Por último, es que as seoxis están claramente demostradas, é dicir, é que temos pasado dunha perda de recursos de atención primaria que engrosan os hospitais e, polo tanto, nós claramente estamos en contra dese modelo porque é un modelo hospitalocentrista que non funciona e que claramente vai cada vez nunha peor condición. Non teñen máis que ver unha cousa, vexan o barómetro sanitario, o que opina xente en Galicia para o barómetro sanitario do CIS do 2016 e verán que unha valoración que vai descendendo en importancia con respecto aos anos anteriores, é dicir, cada vez a xente está máis descontenta con este sistema sanitario. Home, digo eu que os xestores e os políticos que o administran algo terán que ver, non precisamente os profesionais. Mais nada, moitas grazas, o noso voto, o reitero, é a favor. Señor secretario.
Votos a favor da moción Compostela Aberta para solicitar a retirada do proxecto de reforma da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Votos a favor. Compostela Aberta, PSOE e BNG. Votos en contra. Partido Popular, abstencións ninguna. Queda aprobada a moción. Levantamos logo a sesión. Teñan unha boa noite.